Mira, hola, hola, ¿qué tal? Muy buenos días. ¿No te asas de calor?
sae, pero sempre quedamos caladiños. Igual porque con iso pois mantemos o xesto e desa maneira, bueno, pois saímos coa nosa mellor cara, co noso mellor sorriso. Señoras e señores, autoridades sanitarias, moi bons días, eu son Isabel Pichel, e para min un honor que Natalia Lobato me confiara a moderación desta xornada. Digo isto porque hoxe quixera falar como cidadá, como persoa muller que habita este territorio, para darvos as grazas. Darvos as grazas por salvarme a vida, grazas por acompañarme no meu crecemento, tamén no crecemento dos meus embarazos, hoxe dos meus fillos, e iso é grazas a todas e todos vós. Ademais, digo con coñecemento, igual non moito, porque xa sabedes que como pacientes a veces pensamos que temos un gato enterito con uniforme, cando falamos co médico non entendemos de diagnose, pero son supervivinte dun cancro de tiroides, e podo dicilo xa dende hai anos. Esa experiencia valeume para entender varios asuntos que seguramente hoxe vayan a sair nesta xornada. Primeiro, que unha cousa é ser impaciente e outra é ser paciente, que antes de ter un resultado médico o meu estado de ánimo está tremendamente alterado e cada minuto é unha oportunidade infinita para a miña imaginación e poñerme no peor dos casos. E non vos digo nada se ademais collo e tiro de internet porque nas redes sociais a información normalmente non está contrastada e sempre nos poñemos no peor dos escenarios. Entón, eso incrementa a impaciencia, pero tamén a fe que temos todas e todos. E isto digo porque nunha asociación de pacientes como é a ECAT, a Asociación de Pacientes e Familiares con Cancro de Tiroides, na que eu colaborei durante moitos anos, vimos a realidade non só de Galicia, de España, de Europa, de Latinoamérica, de Estados Unidos. Os territorios teñen distintos sistemas de asistencia sanitaria. E aquí, creo que falo por voz de moitos pacientes, de moitos doentes, esa sensación de alivio cando xa somos atendidos de está nas mellores mans, estou nas mellores mans. É esa cousa de pasar da impaciencia á paciencia, a ser paciente. Entón, estamos nunha sociedade civilizada, estamos en pleno século XXI e sabemos que calquera sociedade vai adaptando a norma en función tamén do que supón os cambios que se producen a nivel social. Entón, esta xornada, eu o que estou aprendendo dela é que o que está facendo é actualizando unha norma. Eu que traballo nos medios de comunicación estamos facendo e ademais apoiando un montón de campañas en contra da violencia, de calquer tipo de violencia. Non ten xustificación. Agora ben, se non ten tampouco consecuencia, tal vez anime a seguir con violencia. Entón, para canto máis, digo de maneira egoísta, como paciente, se iso ten que ver con quen me coida, porque eu quero que sigades coidándome. Entón, actualizas esta norma e iremos coñecendo en dúas partes como é esta realidade. Por un lado, da revisión da obsolescencia da antigua lei e como se presentan estas reformas para aplicar, ademais, no que é a atención sanitaria, coidando dos nosos coidadores, con moitos puntos a ir desenvolvendo. Faremos unha breve pausa para, a continuación, ter o que eu chamo tribus diferenciadas dentro da comunidade sanitaria que reciben esta lei desde ópticas moi diferentes, pero que atende tamén á súa realidade, tanto os médicos, como enfermeiros, como no 061, son realidades diferentes que van a aportarnos tamén a realidade en canto á súa propia protección. Así que sede moi benvidas, moi benvidos, grazas por acompañarme neste día, novamente grazas, para min é un honor aprender e poder darvos as grazas por coidarme ao longo da miña vida neste que é o meu territorio no que habito e no que quero continuar. Daquela, imos alá. Imos alá. Para dar a benvida e tamén a apertura desta xornada, toma agora a palabra o Conselleiro de Sanidade. Un aplauso para Antonio Gómez Caamaño.
Moitas grazas, Isabel, por esa reflexión inicial tan chea de verdade e tan chea de agarimo. Bueno, compañeras e compañeiros, amigas e amigos, moi bo día e moitas gracias por a presencia hoxe aquí en esta xornada para poñer en valor o que é esa nova lei de prevención e protección fronte ás agresións no sistema de saúde de Galicia. En primeiro lugar, moitísimas gracias a la organización, en este caso a la Secretaría Xeral da Consellería de Sanidade por la invitación, por la iniciativa e, sin ninguna dúbida, polo éxito futuro de esta nova lei. Moitas gracias, Natalia, por liderar este proceso e moitísimas gracias tamén, Alfonso, por toda a ilusión e pasión que has posto en la organización de este evento. Moitísimas gracias tamén a todos os que vais a participar ao longo da xornada, que vais a ofrecernos o que é unha perspectiva multidimensional deste problema das agresións, non solamente desde o aspecto sanitario, sino tamén desde social e tamén do xurídico. Moitísimas grazas tamén a todas as persoas que han colaborado en la elaboración desta nova lei. Se algo ten esta lei, é a súa transversalidade no diseño da mesma. Estamos a falar de juristas, estamos a falar de corpos e forzas de seguridade do Estado, estamos a falar de colegios profesionais, estamos a falar de diferentes entidades asociativas, estamos a falar do 061, moita xente ha contribuído a facer esta lei. Unha lei que obedece a unha necesidade e obedece a unha obrigación. A necesidade é, como todos sabedes, o incremento progresivo das agresións contra os profesionais sanitarios nos últimos tempos. No ano 2025, creo que son 950 agresións, episodios de violencia, 334 de agresión física. E a obrigación que temos, a Administración, para intentar poñer sobre a mesa todos os medios disponibles para evitalas e dar unha resposta áxil e eficaz ante este problema. Unha lei que gustame por moitas razones. A primeira é que unha lei pertinente, é unha lei sólida, é unha lei realista, adaptada á nosa realidade a día de hoxe. É unha lei global, integral. E por que digo isto? Pois por moitas cousas. En primeiro lugar, porque é unha lei que afecta a todo tipo de agresións, físicas, verbais, tamén digitais, ofrecer acoso. É unha lei que non só é da sanidade pública e tamén da sanidade privada, é unha lei que cubre tamén a todas as categorías profesionais, incluyendo personal administrativo, de inspección, de admisión e de transporte. É unha lei, insisto, transversal en súa diseño, con todos estes agentes implicados. É unha lei innovadora que volve a situar a Galicia como unha comunidade autónoma pioneira na prevención e protección contra as agresiones e que ten tamén aspectos singulares, como pode ser a protección fronte ás grabacións durante as consultas médicas, tamén a protección dos técnicos de emerxencias sanitarias. E, por último, tamén unha lei non só punitiva, unha lei fundamentalmente que quere educar, formar, sensibilizar a poboación da necesidade de proteger a súas profesionais sanitarios. Remato xa, insistindo no agradecimiento, especialmente, a la Secretaría Xeral, tamén al Departamento de Recursos Humanos e tamén a todos os asentes que habéis contribuído a que esta lei sexa xa unha realidade, unha lei que, sen ninguna dúbida, vai permitir que estas agresións contra os profesionais sanitarios sean cada vez máis residuales. Moitísimas gracias pola vosa atención. Grazas, conselleiro. Que lles parece se isto resumimos tamén a modo de presentación nun vídeo?
Un aplauso, non? É o motivo desta xornada, así que lles parece se imos co contido esencial desta lei. Entón, toma a palabra María Xesús Rúa Moure, subdirectora xeral do Réxime Xurídico e Administrativo da Consellería de Sanidade. Adiante. Moitas grazas, bo día. A miña intervención nesta xornada vai se centrar en expor cales son as liñas fundamentais da nova regulación que vense a aprobar recentemente polo Parlamento e publicada no Diario Oficial de Galicia. Esta nova regulación, como xa se adiantou anteriormente, parte dunha realidade social e dun contexto normativo que é determinado, que é o seguinte. Polo que respecta... Non sei, oi. Ai, para que che sea máis doado. Vale. Así escoitase, non? Mellor. Polo que respecta á realidade social, estáse a apreciar unha tendencia crecente no número de agresións en sentido amplio contra os profesionais da saúde dentro do sistema de saúde. Así, no ano 2024, rexistráronse un total de 856 agresións, das cales 340 constituíron agresións de carácter física. Todo isto está poñendo en perigo o que son as bondades do noso sistema sanitario, está creando gran insatisfacción e tamén inseguridade nos propios profesionais e, sobre todo, o que está provocando é unha ruptura desa relación de confianza e respeto que marca sempre a relación entre o profesional e o propio paciente. Xunto a esta realidade social hai un contexto normativo, tanto autonómico como tamén un contexto normativo a nivel do Estado. A nivel autonómico, non se pode dicir que non houvese unha regulación no sentido de que non estuvese tipificada como infracción as agresións aos profesionais da saúde. Estaba tipificada na redacción anterior da Lei de Saúde, pero estaba calificada como unha infracción moi grave. De tal maneira que, aparte de estar calificada como unha infracción moi grave e non estar previsto a calificación como leve ni como grave, o que estaba era que, ademais, non tiña un tratamento singularizado nin diferenciado do que son as infraccións en materia sanitaria, de tal maneira que esa infracción moi grave sancionábase, que podía sancionar incluso con multas de ata 600.000 euros, o cal na práctica a facía inaplicable. Xunto a este contexto normativo autonómico, tamén hai un contexto normativo do Estado, que é a modificación que se operou no propio Código Penal no ano 2015, concretamente no seu artigo 550, que o que fixo foi asimilar a autoridade pública aos funcionarios sanitarios que traballan no ámbito da sanidade pública, de tal maneira que as agresións dirixidas contra eles tamén teñen a calificación de delito de atentado. Que pasa? Que a vía penal é unha vía que, aparte de que ten unha carga da proba importante, en moitas ocasións non é a que máis adoita usar o propio profesional na medida en que é máis reticente porque ten medo a represalias por parte logo do propio agresor. Este é o escenario que nos encontramos agora de abordar esta nova regulación. Entón, o que se fixo foi constituir grupos de traballo e tuvese en conta os puntos de vista, sobre todo a todas as suxestións, é dicir, escoitouse activamente a todos os sectores que están afectados por esta materia, como son os órganos de representación dos traballadores, os seus asociacións, colexios profesionais máis representativos, o sector privado sanitario, así como tamén está todo o colectivo do transporte sanitario, os dispositivos de atención sanitaria urxente, como é o 061, as forzas e corpos de seguridade, tivos en conta todos os asientes que están implicados nesta materia e sobre elo elaborouse un texto que, sin lugar a dúda, o seu punto de vista e a súa valoración foi determinante da regulación que posteriormente foi obxecto de aprobación polo Parlamento de Galicia. Agora, a hora de expoñer o que son as liñas fundamentais da lei, eu a efectos expositivos clasificarías como en 5 grandes liñas ou bloques. En primeiro lugar, destacaría que mantén, sobre todo contén, un concepto amplo de violencia, de tal maneira que realmente é obxecto de protección por parte desta nova lei todos os supostos de violencia, tanto a violencia física como a violencia verbal, como a violencia digital, como a violencia psíquica. Sobre todo tamén tendo en conta agora a evolución das tecnoloxías, da información, que a veces faise un mal uso delas e que contéñense nas propias redes sociais comentarios que afectan ao prestixio e que serían un descrédito nos propios profesionais. Para que esa violencia teña condición de violencia no ámbito sanitario, ademais debe reunir unha serie de condicións.
En primeiro lugar, é dicir, non solamente é obxecto de protección no marco desta lei cando a violencia procede directamente do paciente, senón tamén cando procede dos seus achegados ou dos seus acompañantes, é dicir, mantense todo elo e igualmente de reprobable e reprochable, non? En segundo lugar, esa violencia debe ser exercida contra un profesional do ámbito sanitario. E aquí sí que na lei disponse e contense unha definición de que se entende por profesional do ámbito sanitario, de tal maneira que se inclúe dentro do seu ámbito de protección non solamente aquel persoal profesional que participa directamente na actividade clínica asistencial, como pode ser o persoal de enfermería ou o persoal facultativo, non? Senón que tamén se inclúe aqueles outros colectivos de persoal que, aínda que non realizan unha actividade asistencial, si realizan ou teñen no seu exercicio profesional unha actividade relacionada con esta. E inclúese expresamente dentro do que é o seu ámbito de protección tanto o persoal de admisión como o persoal de administración, así como o persoal de transporte do colectivo de transporte sanitario, o persoal que presta atención sanitaria urxente do 061 e tamén o persoal da inspección de servizos sanitarios. Ademais, tamén, esta violencia, tal e como se regula na lei, é dicir, non solamente se inclúe dentro do ámbito de protección da lei aquela violencia que sufre o profesional dentro do seu centro de traballo, que, por certo, tamén mantén a lei un concepto amplo de centro de traballo, e non solamente o centro de traballo é o centro sanitario e o hospital, senón que tamén pode ser o propio domicilio do paciente. O sea, hai categorías profesionais nas que desenvolven a súa actividade no propio domicilio, como pode ser o persoal de ADO, por exemplo, de hospitalización a domicilio, ou os médicos de familia, non? Pero tamén inclúe todo aquel persoal que desempeña eso nos equipos de centro de traballo, entendendo tamén os dispositivos de transporte sanitario, os dispositivos de atención sanitaria urxente, como pode ser tamén unha central de coordinación do 061, é dicir, mantén un concepto amplio de centro de traballo. Pero non solamente, como digo, estende a súa protección o que é agresións que sufre no propio centro de traballo e na súa xornada laboral ou profesional, senón mesmo tamén aquelas que o propio profesional sufre fora do seu centro de traballo e fora da súa propia xornada de traballo, non? Sempre que veña orixinada con ocasión do seu actuar profesional. Por exemplo, as agresións que pode sufrir na rúa ou que pode sufrir no seu domicilio, sempre que veñan ocasionadas polo seu actuar profesional, estarían amparadas por parte da propia lei, non? E cando se fala de centro sanitario a efectos da protección da lei, non solamente se entende o centro sanitario público do Servizo Galego de Saúde, senón que tamén se entende os centros sanitarios privados, porque a lei o que marca establece un marco integral de protección con independencia da titularidade pública ou privada onde presta os servizos o propio profesional, non? Pero, ademais de que regule, que está incluído dentro do ámbito de protección da lei, a violencia exercida sobre as persoas, a lei tamén regula unha protección, é dicir, fronte á violencia material, é dicir, tamén desplégase sobre todo a través de dous mecanismos. Por unha parte, a propia lei tipifica como infracción, será leve ou grave atendendo a que teña ou non repercusión na actividade asistencial, a deterioración ou menoscabe os danos causados sobre o propio mobiliario, o equipamento sanitario, os medios de transporte sanitario, de tal maneira que aí se tipifica, como digo, como infracción leve ou grave en función de que teña repercusión ou non na actividade asistencial, pero tamén, ademais, se despliega a través de outro mecanismo que é coa reparación integral do dano, o sea, serán por conta do agresor todo o que é a reparación económica, do custo económico que supón reparar o mobiliario, o equipamento sanitario. De tal maneira que é unha lei que abrangue non solamente o que é a violencia física exercida sobre o profesional, que sin duda é a máis importante, pero tamén abrangue o que é a violencia sobre o material, a violencia material. Xunto esta que sería a primeira liña, non? Porque son 5 liñas, un pouco como vou expoñer a efectos esos positivos, a segunda liña pola que destaca a lei é que reforza o deber de respeto dos profesionais. É dicir, a lei anterior, xa no seu artigo 15, recoñecía ese deber de respeto dirixido hacia os profesionais do sistema público de saúde. Agora establece un deber de respeto moito máis reforzado na súa redacción e, sobre todo, tamén incorpora a regulación dunha práctica que se está dando nos centros con máis habitualidade do que sería desexable, que son as gravacións sen consentimento ou coa exposición expresa do propio profesional.
Isto, aínda que poida non constituir un ilícito penal no sentido se non se difunde esa información, o que sí está claro que implica unha quebra importante desa relación de confianza e de respeto mutuo que debe presidir a relación do profesional da saúde co propio paciente. De tal maneira que a lei habilita, neste caso, ao profesional a poder suspender a prestación da atención, sempre, por suposto, garantindo debidamente a cobertura da atención médica do paciente, pero o profesional podería suspender a prestación desa atención. O terceira liña tamén que destaca e que xa adiantei ao comezo da miña intervención é que non solamente se protexe o que é o sector, o sea, é unha amplitude, non solamente abrangue o que é o sector público de saúde, senón tamén o sector privado, de tal maneira que os profesionais, o sea, é unha lei que ten unha visión integral, vai dirixido tamén aos profesionais do sector privado. Particularmente contempla, neste caso a lei, para aqueles supostos de que o sector privado, cando colabora co sector público a través dos contratos de servizos sanitarios, os pregos de licitación exixirán como obriga que a empresa contratista, que é a adjudicataria do contrato, aprobe un plan específico de prevención e protección contra a violencia no ámbito sanitario. E non solamente establece esa obriga, senón que, ademais, obriga a que o seu contido sexa nos mesmos termos que o ten aprobado o Servizo Galego de Saúde. Ademais, tamén se lle poderá exixir, así contempla expresamente a lei, o empregador, neste caso do contrato de servizos sanitarios, que asine ou teña suscrita unha póliza para a cobertura da asistencia xurídica e todos aqueles danos económicos que se deriven directamente do acto violento que poida sufrir o propio profesional. A cuarta liña, que sería de característica desta lei, sería que garante unha reparación integral da vítima, é dicir, naqueles supostos nos que, por desgraza, se produza un acto violento, a lei pon en marcha toda unha serie de mecanismos de apoio e protección ao profesional vítima desa violencia en toda a súa amplitude. Esta protección desprégase nos seguintes aspectos. En primeiro lugar, prevese na lei un apoio psicolóxico á vítima desde o primeiro momento, así como tamén está previsto un apoio administrativo á hora de presentar a oportuna denuncia que considere pertinente o propio profesional. Ademais, tamén se contará co asesoramento e coa representación e defensa da asesoría xurídica da Xunta de Galicia para presentar a oportuna acción penal e todo o que lo implica. Ademais, tamén se articulan medidas de mobilidade, o sea, o profesional que sexa vítima dunha violencia no ámbito sanitario poderá instar cambios, mobilidade, ou ben cambiar de unidade ou ben cambiar de centro sanitario. Ademais, tamén se contemplan medidas de afastamento, porque moitas veces o profesional o que demanda, é dicir, cando hai unha situación de agresión, é non volver a coincidir co propio agresor para evitar ou ben reincidencia na conduta ou ben represalias. De tal maneira que aquí, aparte de preverse, xa como adiantei anteriormente, respecto do suposto das grabacións sen consentimento que poida o propio profesional suspender a prestación de atención sanitaria, tamén a propia lei o que habilita é a posibilidade de asignarlle ao paciente un profesional sanitario distinto ou mesmo un cambio de centro ao centro sanitario dentro da mesma localidade por un período máximo de 5 anos. Tamén, é dicir, nestas medidas que efectivamente contempla a lei de reparación da vítima, tamén está a reparación integral dos danos, é dicir, será por conta, e así recoñece a lei, será por conta do autor, que quede do agresor, a cobertura dos gastos de atención médica e de todos os gastos que deriven dos danos materiais que poida sufrir o propio profesional nos seus enseres ou nos seus efectos persoais. O quinto bloque de liña fundamental que caracteriza esta lei e que xa se foi adiantada anteriormente é a liña da transversalidade. É dicir, esta lei non solamente contempla medidas punitivas, o sea, as medidas punitivas son fundamentais, son esenciais na medida que ten un efecto disuasorio importante respecto do que é o agresor, pero non se centra ni se limita exclusivamente nas medidas punitivas. É unha lei que abrangue moito máis ámbitos, abrangue un ámbito preventivo íntimamente relacionado co ámbito preventivo, está
introduza tamén o do rexistro, porque se non está ben registrada a información do que está a acontecer en cada momento nos centros en orden aos actos de violencia, as medidas de prevención que se adoten non van a ser axeitadas, vale? E tamén contempla medidas de carácter formativo e tamén outras non menos importantes que son as de concienciación e sensibilización social. Eu creo que estaremos todos de acordo en que a educación é a mellor vacina, non? A mellor ferramenta para loitar contra a violencia en calquera ámbito e tamén no ámbito sanitario. Entrando na análise de cada unha destas medidas que acabo de expor, entramos nas medidas punitivas. Con respecto ás medidas punitivas, esta lei introduce cambios importantes respecto á anterior regulación na medida en que establece basicamente un tratamento singularizado e diferenciado do réxime infractor en materia de violencia no ámbito sanitario, que antes, como xa adiantei, non estaba previsto, solamente estaba prevista unha infracción moi grave e que se insertaba dentro das infraccións en materia sanitaria sen ter un tratamento, neste caso, diferenciado. Aparte de establecer un tratamento singularizado e diferenciado, prevé basicamente diferentes grados, é dicir, de tal maneira que non solamente se califica a infracción moi grave, senón que tamén hai graves e leves. E a súa fixación da gravidade fixarase atendendo ao dano causado sobre o profesional, o dano causado sobre o propio desenvolvemento da actividade asistencial e o funcionamento ordinario dos centros e terá en conta tamén o grado de reincidencia na súa comisión. De tal maneira que o réxime punitivo que prevé esta lei reserva o que é a infracción moi grave exclusivamente para as agresións de contido físico. As agresións de contido físico serán as que efectivamente terán a condición de infracción moi grave, así como aqueles supostos de reincidencia na comisión de infraccións graves durante un período de 5 anos. O sea, reincidir, cometer dúas infraccións graves, pois xa daría lugar a considerarla como unha infracción moi grave e merecería a sanción correspondente. Todas as demais violencias, tipos de violencia, que sea violencia verbal, así como a violencia digital, merecerán a súa calificación de leve ou grave atendendo fundamentalmente ao dano e ao prexuízo causado. As infraccións leves va incluírse dentro desta categoría todo o que son os insultos e as faltas de respeto aos profesionais, así como esa ruptura de relación de confianza que comentei anteriormente, por exemplo, coas grabacións sen consentimento ou coa oposición expresa do propio profesional. Isto dará lugar a oportuna consideración como infracción leve, sempre cando non deba merecer a súa condición como grave ou como moi grave, e todo ello sen presuízo de que poida haber, ademais, desta responsabilidade administrativa, unha responsabilidade penal ou unha responsabilidade deontolóxica tamén, non? Sobre todo polo tema das grabacións. A súa vez tamén terán a condición de infracción leve todos aqueles danos e menoscabos causados no mobiliario, no equipamento sanitario, nos medios de transporte sanitario, sempre cando non teñan repercusión no que no funcionamento ordinario do servizo ou na actividade asistencial. E tamén terá a condición de infracción leve todos aqueles alteracións, sí, neste caso, do funcionamento ordinario dos servizos e no desenvolvemento da actividade asistencial cando non merezan a condición de infracción grave ou moi grave. De tal maneira que as infraccións graves quedarán reservadas para aqueles supostos de reincidencia na comisión de infraccións leves por un período dun ano, é dicir, se se comete máis dunha infracción leve no período dun ano, terá a consideración de infracción grave, así como todos aqueles danos no propio mobiliario, cando sí teñan repercusión na actividade asistencial. Ademais, todas aquelas condutas que dirixa o paciente ou o seu familiar ou achegado que poidan supoñer ou ben unha resistencia a desistir da súa conduta violenta ou desistir de abandonar a estancia ou a consulta onde está por requerimento do propio profesional, así como tamén a ameaza, cando se ameaza con un mal o propio profesional intentando infundir nel medo e inseguridade, así como tamén as coaccións, cando se coacciona o propio profesional para que adote unha decisión que en condicións normais e segundo o seu criterio profesional non procede a adotar, e tamén os supostos de represalia, é dicir, esa como resposta de castigo ou de vinganza que pode adoptar o paciente ou o familiar ou o acompañante contra o profesional como consecuencia dunha decisión que el adotou no seu exercicio profesional.
Estas infraccións, lóxicamente, darán lugar á tramitación dun expediente sancionador, onde se respetarán, sin dúbida, o que son o principio contraditorio e o principio probatorio, e que, no caso de que resulte acreditada esa comisión desa infracción, dará lugar a unha sanción. As sancións que contempla a lei son de dous tipos. Hai unha sanción económica, que é unha multa que se impón ao propio infractor, e que ten un abano de contías que vai desde os 300 euros hasta os 15.000. E a súa imposición, o sea, de tal maneira que as infraccións leves está entre os 300 e os 1.500 euros, para as infraccións graves entre os 1.501 e os 3.000 euros, e para as infraccións moi graves entre os 3.001 euros e os 15.000 euros. A parte desta medida que de sanción económica, a lei tamén contempla unha medida sancionadora, unha medida accesoria, pode contemplar, que está prevista exclusivamente para as infraccións graves ou moi graves, e que xa adiante anteriormente, que a posibilidade de poder asignarlle o que ao paciente un profesional sanitario distinto ou ben incluso un centro sanitario distinto, pero dentro da súa mesma localidade por un período de 5 anos. A competencia para a imposición destas sancións, a lei diferencia segundo sean infraccións leves, graves ou moi graves. Para as infraccións leves, o expediente sea resolto polos departamentos territoriais. Para as infraccións graves, a resolución do expediente corresponderá á persoa titular de Secretaría Xeral Técnica, e para as infraccións moi graves, a persoa titular da Consellería. Pero, ademais destas medidas punitivas, como dixen, a lei comprende máis abano de medidas, están tamén as medidas preventivas, de tal maneira que a lei prevé a aprobación dun plan galego de prevención contra a violencia no ámbito do Sistema Público de Saúde de Galicia. Este plan é un plan que se aplicará a todos os centros asistenciais do Sistema Público Galego, incluídos tamén os entes instrumentais. A súa aprobación corresponde ao Consello da Xunta e será obxecto dunha revisión anual. Pero non solamente a lei establece esta obriga de aprobar o plan, senón que fixa o seu contido mínimo, de tal maneira que este plan debe conter tanto medidas de carácter preventivo, que fundamentalmente se centran en aspectos formativos, de reforzo das instalacións, de aspectos da seguridade dos traballadores. Ademais, debe describir de maneira detallada cal é o procedimento a seguir cando se produza unha agresión, de tal maneira que haxa unha uniformidade de actuación nas distintas áreas sanitarias. Tamén debe definir a forma de actuar contra a persoa agresora e tamén debe prever a súa avaliación e seguimento, porque o plan é un plan que é dinámico no sentido de que tense que ir adaptando á realidade que vai acontecendo nos centros. Este plan, como dixe, é de aplicación aos centros do sistema público, pero, como xa adiantei anteriormente, todas aqueles empresas privadas que presten servizos en virtude dun contrato administrativo de servizos sanitarios tamén terá obriga de ter un plan, de contar cun plan de prevención e formación co mesmo contido que está establecido para o Servizo Galego de Saúde. Estas medidas preventivas están íntimamente vencelladas tamén as medidas de rexistro, porque se non hai un bo rexistro da información, é dicir, dos actos de violencia que en cada momento se van registrando nos centros e que pode variar, isto dá información para poder adoptar as correspondentes medidas preventivas, non? Entón, tamén a propia lei contempla a creación do rexistro galego de actos de violencia externa do sistema de saúde. Aquí sí que se van a registrar todos os actos que se sancionan, é dicir, unha vez sancionados, tanto se sean por derivado por infraccións de actos de violencia dicidos contra profesionais do sistema público como do sistema privado. É dicir, é un rexistro único que garantirá, por suposto, a debida confidencialidade no seu acceso e que, ademais, preverá a desagregación dos datos por sexo e por categoría. E, por último, tamén temos as medidas de carácter formativo, que tamén é importante o apartado da formación. Estas medidas de carácter formativo que se contemplan na lei serán desenvolvidas por parte da Axencia Galega para a Xestión do Coñecemento en Saúde, e aí contémplase varios supostos. Contémplase o que é a actualización de material informativo, tamén contémplase a elaboración e a impartición de cursos de formación online,
tamén de talleres prácticos, sobre todo sobre técnicas e habilidades para poder afrontar as situacións de violencia nas contornas laborais, e logo tamén no apartado específico da formación que se desenvolva en materia de saúde laboral, esa formación deberá sempre tamén conter protocolos detallados en materia de violencia no ámbito sanitario, así como tamén os propios plans de acollida que se faga do persoal. Particularmente, ademais, contémplase como unha obriga que todo aquel persoal de novo ingreso que acceda coa condición de fisio ao sistema público de saúde deberá necesariamente realizar un curso de formación en materia de violencia no ámbito sanitario dentro dos 6 primeiros meses seguintes á súa toma de posesión, como se está xa facendo actualmente co tema da igualdade. Tamén co obxecto de promover o que é a participación e, sobre todo, a asistencia á realización destes cursos por parte dos profesionais, toda estes cursos, esta formación que se imparta neste apartado, no apartado de violencia no ámbito sanitario, será obxecto de valoración nos baremos de méritos dos procesos de selección fisia, de selección temporal, de concurso de traslados e tamén de carreira profesional. E, por último, a quinta medida que contempla, neste caso a lei, son tamén as medidas de concienciación e sensibilización social, que, como adiantei anteriormente, creo que a educación é a mellor ferramenta, sin lugar a dúbida, para evitar a violencia en calquera ámbito. De tal maneira que a lei prevé a realización de campañas de sensibilización e concienciación, ademais de xeito continuo, es dicir, ya non se establece ninguna periodicidade mínima, sino de xeito continuo estarán abertas esas campañas de sensibilización social. Agardemos que isto é un pouco contido da lei, agardemos que todas estas medidas contribúan a crear espacios e entornos laborais que sean respetuosos, que sean libres de todo tipo de violencia e que a relación que se exista entre os profesionais da saúde e os propios usuarios se baseen no respeto, nesa confianza mutua que foi conquerida ao longo dos anos, que na maior parte dos casos así é, pero non é na súa totalidade, e, por tanto, esta lei aspira a que se recobre de novo ese clima de respeto, de confianza mutua que debe presidir a relación entre o profesional da saúde e o propio paciente. Esa sería a miña intervención. Nada, moitas grazas. Termine antes. Mira, merecidamente, como conseguiche resumir tantos apartados, tantos contidos? Eu quixera... Respecto, por exemplo, á definición do que é o profesional sanitario, porque creo que esta lei amplía esa definición en canto á cobertura e, nos termos nos que eu me explico, coidado tamén fronte a episodios de violencia. Amplíase ese perfil do que é o profesional sanitario. Non solamente contempla o que é o profesional propiamente que participa directamente na actividade clínica asistencial, é dicir, o que é o profesional médico, porque a veces vemos a figura de o profesional como profesional sanitario, pero tamén hai nos centros profesionais, desde os PSX que están nas unidades dando as citas, os servizos de admisión, as unidades de atención ao paciente, que son os servizos de inspección sanitaria, que tamén realizan labores de revisión e control da IT, e que a veces reciben reaccións violentas, reaccións excesivas e que non se fan nun ámbito... Porque está claro que as discrepancias sempre pode existir, discrepancias sobre actuar dun profesional, discrepancias sobre o funcionamento dun servicio, poden existir, evidentemente, pero para iso están unhas canles para poder encauzar esas reclamacións, pero sempre dentro do debido respeto. É dicir, o que non pode admitirse, evidentemente, é unha reacción agresiva para conseguir algo que non é ese o procedimento. Entón, esta lei o que amplía é o colectivo. Non solamente mencionas expresamente o colectivo de admisión, o persoal de administración, o persoal do transporte sanitario, o persoal dos dispositivos de atención sanitaria urxente e a inspección, senón que deixa unha cláusula residual, por decir así, aberta, é dicir, calquera outro profesional que, aínda que non teña unha participación directa na realización dunha actividade asistencial, no seu actuar profesional realiza actividade que garda relación coa actividade asistencial. De tal maneira que é un abanico de ámbito subxectivo da lei importante. A ver, ten sentido se o que estamos tratando de chegar a un contrato social de respeto mutuo en canto ás conductas que entendemos
fora da norma, que serían violentas e que poidan ter, e hai que asumir as consecuencias, logo, dentro do ámbito, sería injusto que a uns os defenderan e outros non. Aquí estamos falando de persoal sanitario e isto aplica para todas e todos. É unha protección integral. É unha protección integral. E logo tamén quixera que facer fincapé nesta tamén extensión do concepto que ten que ver co centro sanitario, porque novamente estamos nun contexto no que van a cuidar da nosa saúde, independentemente, entendo eu, da administración público-privada dese centro sanitario. Evidentemente, esa tamén é unha das novidades que introduce a lei no sentido de que o profesional é o profesional da saúde o que sufre a agresión, con independencia da titularidade pública ou privada onde desenvolva a súa actividade. É dicir, o mesmo dano se fai a un profesional que traballa nun centro privado que se traballa nun centro público. É dicir, é a mesma falta de respeto, a falta de co cal merece a mesmo nivel de protección. Por tanto, a propia lei imprégnase en todo o seu articulado, é dicir, no sentido de estender a súa protección non soamente o que é o sistema público, senón tamén o sistema privado de saúde. É dicir, é sistema de saúde, tal e como está definido. Na lei de saúde comprende o sistema privado, os centros privados e os centros públicos. E logo, bueno, claro, a realidade é cambiante. Entón, tamén quixera traer a conto a cuestión da violencia digital. Forma parte destes tempos modernos, xa non só a condición de a tipificación do que sería a violencia física, que podemos todos imaginar por onde vai, verbal, mesmo afectación psíquica, pero hai que engadir tamén ese tipo de violencia que se espalla nas redes sociais e que tanto dano fai. Efectivamente, aí está que non, é pois, o que decía eu anteriormente na exposición, é dicir, non solamente é o que a violencia exercida no desenvolvemento, o sea, no traballo, no seu centro de traballo, na súa xornada de traballo, senón que hai toda unha serie de redes sociais que, inda que non este traballando, podes facer dano. É dicir, non solamente é a agresión ali directa, non? É dicir, en donde hai esa inmediatez entre o profesional e o propio paciente ou familiares, que tamén sempre centramos no paciente, pero é paciente, familiar ou achegado, non? Ou acompañante, non? Entonces, bueno, pues eso implica que non solamente cubre o que a violencia exercida no propio centro de traballo, senón tamén, pues eso, utilizando as redes sociais, que a veces pues, xeran incluso máis dano que incluso a agresión no ámbito estrictamente privado e persoal, donde pues, entre o profesional e o queda aí cerrado nese círculo, pero as redes sociais teñen unha amplitude que claro, que fa moito máis dano, é dicir, afecto de desprestixio do profesional e, por tanto, se decidiu tamén, evidentemente, incluir porque é o que impera agora, é dicir. Tal e como eu entendo, se hai ou se comete unha agresión ou un acto violento e non existía, o mellor, a sensación de consecuencias, eso podía invitar a repetir actos violentos, queda claro que sí, que si son punitivos hai que facerse cargo con responsabilidade, pero tamén chama moito a atención que dentro desta nova norma se extenda a información e formación para o propio persoal sanitario, para que entendan, para que saiban tamén con que ferramentas contan a hora de defenderse. Claro. É importante tamén eso, contar con ferramentas, é dicir, sobre todo con técnicas, é dicir, como afrontar situacións de conflito, porque está claro que non é mesmo que colla o profesional cunha formación e dicindo, bueno, pues se se produce esta situación, reacciono desta forma, que non cando sufre a agresión e non ten mecanismo, non sabe como reaccionar. Entón, é importante que haxa esa formación, é dicir, que ainda que eu creo que tamén o máis importante tamén é incidir na concienciación, evitar que se produza esa agresión, pero cando se produce esa agresión realmente que teña ferramentas, que saiba como actuar, vale? Pues, reforzando tamén a seguridade nos centros de traballo, cos botóns, esas que, antipánico, para poder chamar en caso de que se produza unha situación violenta, é dicir, establecer toda unha serie de mecanismos que para poder afrontar mellor esas situacións. Por iso se introduciu expresamente que este persoal, sobre todo persoal de novo ingreso que se vai incorporando como consecuencia dunha OPE, é dicir, dun proceso selectivo fixo, pois teña a obriga de realizar esa formación, que é sobre habilidades, sobre técnicas, sobre como afrontar situacións de conflito na súa contorna laboral. Bueno, pois, que tal se lle damos un aplauso? Muchísimas grazas pola intervención. Verán que imos falando de moitísima información, de moitos datos. Isto non deixa de ser unha carta de presentación que irán vendo tamén que na súa aplicación
vai a aportar matices ben interesantes na idea final para min que é coidar dos nosos coidadores. Para falar desa prevención e da actuación nos centros sanitarios, toma agora a palabra María del Mar Mariola Pousa Covas, directora xeral de Recursos Humanos do Servicio Galego de Saúde. Adiante. Un aplauso para ela. Bueno, moitas grazas a todos e bo día. A miña intervención vaise centrar, por un lado, nunha foto da realidade dos datos que ten registrados o Servicio Galego de Saúde en relación cos episodios de violencia externa e, por outro lado, nos protocolos que ten autorizados os Sergas para previr que os profesionales se podan defender frente a esas situacións de agresións. Entonces, no que se refiere aos datos, non sei se podedes proyectar as diapositivas, a primeira. Aquí. Aí está. A primeira son datos de episodio de violencia externa no ano 2025 a nivel do Estado. Estamos vendo que o total é de 18.563 casos, 17.070 son con respecto ao ano 24 e prodúcese un incremento do 8,74%. Estes datos non son só cifras. Temos que tomar conciencia de que detrás de cada número hai persoas, hai celadores, hai médicos, hai enfermeras, hai fisioterapeutas, hai profesionales que sofren insultos, ameazas, vexacións, en algún casos agresións físicas. A segunda diapositiva son gráficas de datos a nivel de Galicia. Se baixamos ao ámbito galego, no Servicio Galego de Saúde no ano 24 rexistráronse 856 episodios de violencia externa. Perdón. Dos cales 716 foron dirixidos a mulleres e 144 a homes da sanidade. Lonxe de mellorar, no ano 25 a situación empeorou. Rexistráronse 945 episodios, dos cales 816 afectaron a profesionales mulleres e 129 a homes. Estes datos deben facernos reflexionar. Unha agresión non remata no momento que ocorre. Unha agresión ten consecuencias para a persoa traballadora. Pode ser medo, pode ser ansiedade, malestar emocional e incluso baixas laborais. Un acto de violencia afecta directamente a calidade da atención sanitaria. Non podemos esperar que un profesional ou unha profesional que acaba de ser insultada, ameazada ou golpeada continúe traballando con normalidade como se non tivese pasado nada. Isto non é de recibo. As pacientes e os pacientes da sanidade, que ao fin son todos e todas, somos esos pacientes, temos os nosos dereitos. Podemos non estar de acordo con unha atención recibida, con unha demora nunha cita, pero para iso hai unhas canles de atención ao usuario. O que non debemos nin podemos é que iso nos leve a atentar contra unha persoa traballadora que non está a atender e coidar na sanidade, que nos está a atender e coidar na sanidade. Por todo isto, é fundamental lanzar unha mensaxe clara e precisa á sociedade. O respecto ao persoal da sanidade non é opcional, é unha responsabilidade colectiva. O Servicio Galego de Saúde ten o deber de protexer a quen nos coida, pero esta tarefa non pode recaer só na Administración, ten que ser un compromiso de toda a ciudadanía. A continuación, aparecen unha serie de diapositivas que ten que ver con datos de violencia
por área sanitaria, por categoría, por área sanitaria. Estes son por categoría, a continuación por área sanitaria, e logo outros datos que recollen franxas de idade, perfiles dos agresores, pero o que quero decir é que estes non son só datos, son datos, como decía a miña antecesora, que nos van a servir para tomar medidas para previr as agresións. É verdade que a nivel interno debemos coñecer estes datos para saber onde hai maior incidencia de episodios de violencia e para tratar de pôr máis medidas de protección. Pero a nivel de coidar o noso persoal do sistema sanitario non debemos perder o foco. O importante non son os números de onde se producen os feitos, o importante son todas e cada unha das persoas, María, Pedro, Raquel, que están detrás de cada unha deses episodios de violencia. En segundo lugar, informar que a nivel dos Sergas xa contamos con un procedimento de actuación e apoio en episodios de violencia externa, que é o PRL 20, así como unha figura que é a de coordinadora de violencia en cada unha das áreas sanitarias. O procedimento foi aprobado e está en vigor desde o ano 2015. Está adaptado para cada unha das áreas sanitarias. Este procedimento xestiona a través da persoa coordinadora de violencia as actuacións entre os diferentes servicios implicados co fin de, primeiro, proporcionar ao profesional afectado o apoio necesario e unha atención adecuada ás circunstancias. Segundo, realizar o rexistro, análise e seguimento dos episodios de violencia, así como das medidas implantadas para o apoio do profesional agredido con fin de promover a mellora continua das actuacións nesta materia. E, por último, axilizar, en colaboración coas institucións judiciais, a tramitacións das accións penais ou civís que se poidan derivar do incidente violento. Ademais, contamos como figura esencial a persoa coordinadora de violencia. Entonces, en cada área sanitaria temos nomeada unha persoa que é a coordinadora de violencia. Esta persoa contacta co profesional agredido en canto ten coñecemento de algún feito para informarlle sobre os medios existentes a súa disposición e aclararlle as dúbidas que poida ter. Coordina e impulsa todas as actuacións en materia de violencia ocupacional, incluindo a sanitaria, a psicolóxica e xurídica, para que se realicen de forma áxil e coordinada entre as diferentes áreas, extremando o cuidado do aspecto humano que implican estas institucións. E tamén quería, ademais, destacar o papel relevante que en cada área e a nivel de servicios centrais ten a unidade de prevención de riscos laborais, que, relacionado coa prevención da violencia externa, hai que decir que colaboran coas xerencias e coa persoa coordinadora da violencia externa nas actuacións oportunas que lles sean requeridas, investigan os episodios de violencia notificados e propoñen a adopción de medidas correctoras oportunas, incluindo a proposta de medidas para previr a repetición da agresión ou as situacións de conflitos derivados da agresión. En terceiro lugar, debido a que a situación de violencia externa non diminúe, durante o ano 25 considerouse necesario darlle un pulo ás medidas para previr este tipo de situacións. A primeira medida que impulsamos a relación co interlocutor policial sanitario, tanto coa Policía Nacional como coa Garda Civil. Damos as gracias a estes corpos e forzas de seguridade porque teñen unha importancia fundamental
na prevención e na formación do persoal sanitario, para que non haya máis agresións no ámbito dos Sergas. En segundo lugar, unha campaña de sensibilización á ciudadanía para previr os actos de violencia cara ao persoal do ámbito sanitario. En campañas en xornais, en redes sociais durante o ano 25, en cartelería que hai en todos os centros sanitarios. Tamén actividades de formación e xornadas de colaboración realizadas nas áreas sanitarias, tanto co interlocutor policial sanitario como cos coordinadores de violencia das áreas. En terceiro lugar, promovemos, como acaba de expoñer a miña antecesora, a modificación da Lei 8/2008 de Saúde de Galicia, que é unha lei pioneira en todo o territorio nacional, na que se amplía o ámbito de protección, se recollen as posibles sancións administrativas e inclúense o desenvolvemento dun plan galego de prevención da violencia. En definitiva, e para concluir, a mensaxe é clara: temos que tomar conciencia que cada vez que se agrede a un ou a unha profesional da sanidade, estáse a agredir, estáse a atentar contra a sanidade pública no seu conxunto. E tamén quería destacar, porque me parece superrelevante, o que dixo Chus de reforzar a confianza entre o profesional e o paciente. Creo que é unha das claves, é un dos principios que temos que recuperar en todo o tema da prevención da que estamos a falar hoxe. Nada máis, moitas gracias. Mariona, antes de que te volvas a acomodar, eu quería que nos explicaras esta coordinación da violencia externa que se ven que xa existe esta figura nas áreas sanitarias, se é coñecida na práctica e se está utilizando ou aínda queda para diante tempo de poñela, visibilizala máis e que o propio persoal sanitario saiba que está aí. A ver, nos queda moito traballo, nos queda moitísimo traballo por facer neste tema. Eu creo que temos que facela moito máis visible, a xornada de hoxe espero que contribúa a esa visibilización. En cada área sanitaria hai un coordinador de violencia externa que o profesional sanitario pode acudir, incluso debe de acudir en caso de que exista unha agresión, un suposto de agresión. Esta persoa o que vai a facer é acoller o profesional, darlle toda a información da que dispón para que se podan abrir os distintos canles, tanto a xurídica como a sanitaria, como a psicolóxica, para contribuir a que, entre todos, a coordinar e impulsar esas medidas para que se poda afrontar esos episodios de violencia. A ver, eu quero poñer neste caso algo que, bueno, polo que vou aprendendo de vos, é moi diferente respecto ao que era a lei anterior, salvo que fora un caso extremadamente grave, que incluso houve algún de falecemento dentro desta violencia. Claro, ante un caso así tan grave, claro, se de repente foi unha ameaza, bueno, veña, vámonos a justificar, tampouco vamos agora, o mellor o propio agredido, a propia agredida, deixa pasar ou deixaba pasar porque entendía que o amparo da anterior lei pois, bueno, que non era para tanto. E que agora, dado que sí que se vai diferenciando se é unha agresión física, se é unha agresión verbal, se ademais é reiterada, este señor, esta señora, cada vez que ven aquí, venme con... Claro, entón, tal vez por iso, porque puidera haber unha sensación de que era só para casos moi graves, igual non se tiraba desta figura, non? De dicir, a ver, eu quero poñer en coñecemento que pasou isto. Considero que fun agredido verbalmente ou que fun agredida verbalmente ou que nas redes sociais vexo que aquí hai unhas ameazas que van cara a miña persoa e que, claro, que eso non pode ser, e que se non se lle pon un freo, entón, que? Facemos como os nenos pequenos? Pois, entón, repito.
Claro, a ver, permitídeme esta cousa, porque Reflexión. creo que realmente é serio, non? Entón, esta figura é clave, a de coordinador da violencia externa. Totalmente. Para o persoal sanitario, que seguramente estades aquí. Sí, Vai a ser unha persoa aliada totalmente. nestes casos. Asesora, que apoia, que coordina todas as medidas, o Sergas ten varias medidas, pode abrir varios frentes. Entonces é como a persona que acolle ao profesional agredido, aparte de outras medidas que hai, como o servicio de prevención, sabe, o interlocutor policial, todas esas axudan a que a persona teña toda a información e todas as vías abertas para poder axudalo. Esta tamén é unha figura importante, non? O interlocutor policial sanitario. Sí. A ver, esta figura, que pode ser un policía nacional ou un guardia civil, saben colaborando co Sergas desde fai tempo, pero nos últimos tempos, con motivo da elaboración da lei, intensificouse a colaboración con eles, non? Eles fan unha labor fundamental tanto de formación, como dicía Chus, para que podan os profesionales saber como actuar, darlle ferramentas de como actuar, como desescalar unha agresión, vale? Como de seguridade, facendo rondas en torno aos centros sanitarios que de alguna maneira tamén lle dan seguridade aos profesionais de que están aí. E a colaboración con eles está sendo fantástica. Le damos as gracias por ello. Pois tamén che damos as grazas a ti, Vale. Mariola, Directora Xeral de Recursos Humanos do Servicio Galego de Saúde. E, bueno, de cara a novas promocións, teñan en conta que esta formación tamén é necesaria, saber cales son, claro, os nosos deberes, pero tamén os nosos dereitos. Ímonos achegando un pouco máis á realidade. Que lles parece se coñecemos como funciona nunha área sanitaria? Bueno, pois para iso pido agora que me acompañe e turno de palabra para Francisco Jesús Represas Carrera, é subdirector de Humanización e Atención á Cidadanía da Área Sanitaria de Vigo. Por favor, un aplauso. Ben, bo día a todos e a todas. Primeiro, agradecer en particular á Secretaría Xeral Técnica, encabezada pola súa Secretaria Xeral, primeiro, a necesidade de traducir en feitos o que se viña demandando, que era unha regulación máis aceitada e intensiva neste aspecto das agresións a profesionais, e, por outra banda, pois organizar ese tipo de actos que tamén impulsan e axudan ao seu desplegamento. Ben, o meu papel aquí é un pouco aterrizar todavía máis a implementación desta normativa, explicando en primeiro lugar como se está implementando agora mesmo, porque, como decía, a Directora Xeral de Recursos Humanos xa existe procedementos e medidas organizativas establecidas para abordarse este tipo de cuestións, pero tamén que oportunidades e que melloras vai a levar a implementación da nova lei que acaba de entrar en vigor. Bueno, en primeiro lugar, uns datos xerais, a área sanitaria de Vigo, datos de 2025 cerrados e a nivel oficial, en canto á repercusión que teñen as agresións, en canto ao volumen de actividade asistencial e de profesionais cos que contamos na área sanitaria. A área sanitaria pechou o ano pasado por encima dos 8,5 millóns de actividades de actos asistenciais, contando con 7.500 prazas de profesionais, máis todo o persoal eventual que prácticamente un tercio, como mínimo un tercio máis deses 7.500 prazas. O número de agresións en total o ano pasado registradas foron 201, se as tipificamos, pois verbais foron 124, físicas 76 e que tuveron repercusións en bens materiais, pois unha. Pero cal é o principal hándicap, a principal dificultade que tivemos e que estamos a ter e que espero que se poda mellorar, que é a identificación da persoa agresora. Moitos, en algúns casos, sinxelo, porque se trata
dos propios pacientes, non? Entonces, pois, tes actividade asistencial, pero a veces son familiares, acompañantes, que dificulta moito a identificación con nome e apelidos de ese agresor, e o que dificulta, por conseguinte, pois, todo o desenvolvemento, pois, de aplicación de medidas punitivas, preventivas non, porque é a poboación xeral, pero, sobre todo, as medidas punitivas. No ano pasado, pois, solamente o 5% de todas as agresións conseguimos identificar exactamente quen era. O que quere decir que a maioría de agresións proveñen sempre de non do propio paciente, senón de familiares, acompañantes, etc. Bueno, a área sanitaria de Vigo non é un dato tampouco para sacar en positivo, senón que, diminuíuse o porcentaxe, a única área que diminuiu o porcentaxe de agresións, non sei se por aplicación deste protocolo de forma específica a área sanitaria de Vigo que vou a explicar, ou por outro motivo. En canto por ter un dato relativo, a incidencia de agresións, pois estamos en torno a 26 agresións ao ano por cada 1.000 traballadores. 26 agresións ao ano por cada 1.000 traballadores. E se collemos a data de poboación, contamos con unha poboación de referencia que supera o medio millón de persoas, pois son 0,3 agresións ao ano por cada 1.000 persoas. Ben, como decía a directora xeral de Recursos Humanos, a aplicación das medidas de prevención en cada área sanitaria tradúcese a través dun plan específico para a prevención de violencia externa, que este é a foto do de Vigo, pero está a súa réplica en cada unha das 7 áreas sanitarias. E como se traduce a nivel do día a día? Pois cando se produce unha agresión, é dicir, durante o episodio, o primeiro é unha contención verbal por parte de quen sufre esa agresión, despois, de forma paralela, depende a gravedade tamén, avisas aos corpos de seguridade, se nun centro, que isto xa é a primeira diferencia que marca o devenir, que se nun centro hospitalario contamos con seguridade privada, que nos facilita esa primeira intervención, pero esta vez é limitado en caso de que ser un centro non hospitalario, un centro de saúde, un centro de especialidades, etc. Tamén ofreces atención sanitaria directa e inmediata a través dos servicios de urxencias, priorizada por encima de calquera outra atención, estableces unha priorización en canto, digamos, a un triaxe de atención preferente, e tamén se ten que quedar registrado nun parte de lesións para as consecuencias despois que vai a ter todo o procedimento. E, por suposto, esa persoa que sufre agresión ten que comunicar de forma inmediata, que a veces non fai falta que comunique, porque xa é notorio na zona, ao seu superior xerárquico. E que pasa no post-incidente? Que hai un post-inmediato e un post-incidente tardío. Inmediato, nas seguintes horas de que suceda, sempre que se poda, aquí onde intervín o Servicio de Atención á Cidadanía, é un servicio que depende, por eso estou un pouco representando a todas as áreas aquí, depende da Subdirección de Humanización e Atención á Cidadanía da área sanitaria, en este caso de Vigo, contacta directamente coa persoa agresora. Sempre que se pode ser in situ, actúas in situ. E se non, contactas a posteriori, como vamos a ver. Quen notifica ese incidente? Pois o superior xerárquico dese profesional que recibe a agresión, fai unha notificación a través dun sistema tecnolóxico específico e habilitado para ter a trazabilidade dentro do primeiro minuto e todo o que vaya sucedendo, vai quedando os registros para despois as seguintes accións. E, unha vez que se notifica, ese superior xerárquico notifica, chega, como nomeou antes a directora xeral de Recursos Humanos, ao coordinador de violencia da área sanitaria, que no caso da área sanitaria de Vigo, é un profesional da Dirección de Recursos Humanos. Este coordinador pon xa de inmediato en coñecemento de esas áreas da propia área sanitaria, a Unidade de Prevención de Riscos Laborais, a Asesoría Xurídica da área e a Subdirección de Humanización. Que actuacións realiza cada unha destos órganos directivos ou estructuras dentro da área sanitaria? Pois a Unidade de Prevención de Riscos Laborais investiga sempre, con unha demora menor a 3 días despois do feito sucedido, investiga o sucedido, pero sempre ou tradicionalmente dende un punto de vista
profesional e da organización interna do servizo sanitario. Sen tocar, como agora vamos a continuar, a parte do usuario ou familiar, a parte do agresor. Entón, na parte do agresor é onde se desenvolve o traballo a subdirección de humanización a través do Servicio de Atención á Cidadanía, que contactamos directamente coa persoa agresora porque necesita, eso xa é unha valoración, considero que necesita ser escoitada. Unha agresión non se justifica por nada do mundo, pero sempre ten algunha explicación. Sempre que pode ser pois, máis coherente, menos coherente, máis justificada, entre comillas, ou menos justificada. Pero a persoa necesita ser escoitada. Para que unha persoa chegue a ese nivel de agresión é por algún motivo. É por algún motivo. E o deber da Subdirección de Humanización e Atención á Cidadanía é escoitar esa persoa, contrastar información, como vamos a ver agora mesmo, e transmitir esa información, neste caso, a coordinadora de violencia, e sobre todo tamén a unidade de prevención de riscos laborais, que é a que fai a investigación do sucedido. Pero, como decía, fai unha investigación centrada no profesional e na organización interna, pero ata fai, poucos meses ou anos, pois non se contaba, isto é unha realidade, non se contaba coa opinión ou escoitando o agredido, senón que ao agresor, perdón, xa se lle puña unha etiqueta de agresor e aí quedas, non? Entón, un pouco, creo que é fundamental contar con esa opinión. Entón, como facemos? A través dunha entrevista, preferentemente sempre presencial, pero aquí hai que ter en conta o que pongo aí en mayúsculas, profesional como autoridade pública, que decía a subdirectora de réxime xurídico. É dicir, non é que é a versión do profesional coa versión do agresor. Sí, eso tamén, pero a presunción de veracidade, que é o componente que lle dá a tipificación como autoridade pública, é do profesional agredido, non? Que hai uns registros que quedan nas historias clínicas ou nos sistemas de información oportunos. Pero, xa digo que a veces non hai explicacións por parte dos usuarios que é deber coñecelas e analizalas. Tamén vemos a historia, unha vez que coñecemos o nombre e apelidos do agresor, vemos a historia previa que tuvo, tanto de reclamacións por registros internos da área, que se reclamou moitas veces polo mesmo motivo, que levou a cometer esa agresión, ou non, ou se reclama por todo, ou, analizamos o contido das reclamacións, tanto do agresor como tamén do profesional sobre o que recae a agresión. Se é un profesional que recae, é reincidente neste tipo ou ese motivo que pode levar como falta de información, que é o principal motivo que leva aos usuarios, aos agresores, a cometer esa agresión, por o análisis que temos é a falta de información sobre o proceso. É o que se analiza. Ideal, como indico, que o novo Rexistro Galego de Datos de Violencia é algo similar ao que levamos facendo nas áreas sanitarias, pero, xa a nivel máis macro, a nivel consellería, xa unha vez que haya unha tipificación, porque non é o mesmo ser a primeira vez que ser reincidente. Para ser reincidente hai que acreditar que incidiu algunha vez. Dende a coordinación, como decía, ofrécese apoio sanitario, psicolóxico, forzas de seguridade que comentarei nunha diapositiva posterior, e apoio xurídico. Isto é moi importante. En canto ao apoio xurídico que se ofrece ao profesional, aquí temos unha eiva moi grande, que ata agora ofréceselle ao profesional denunciar, pero que pasa con esa denuncia? Que, ao final, vai acabar levando a que o profesional ten que acudir a declarar ao propio xulgado e moitas veces verse co agresor. Entón, o profesional o que dice prefere pasar páxina, é dicir, non quero saber máis. Entón, iso nunca chega a nada. Incluso se actuamos nos do oficio, porque a veces a asesoría xurídica da área sanitaria actúa do oficio, pero actuar do oficio é o mesmo. Dende o órgano judicial citarán a esa persoa, tanto agresor como a persoa agredida, e, ao final, na maioría dos casos, rexeita acudir.
con esta lei abres unha nova porta, que é a vía administrativa. Unha vía administrativa que significa que non ten que acudir, non é unha vía judicial que ten que acudir a declarar presencialmente, o que vai a dar é, pois, eu creo que máis confianza e facilitamos a tramitación dese tipo de sancións. Tamén se lle ofrece, por un tema de confidencialidade, un pouco para garantir os dereitos da víctima, pois non por o domicilio da propia área sanitaria en vez do seu domicilio particular. Ben, en canto ao papel dos corpos e forzas de seguridade, dende a Coordinadora de Violencia da área sanitaria, pois, bueno, actuamos en coordinación ou coa Policía Nacional ou coa Garda Civil. A Policía Nacional atopámonos na propia cidade de Vigo e a Garda Civil, pois, nos concellos da periferia. Insisto, cuestións importantes. En hospital temos seguridade privada que fai esa primeira asistencia, inda que despois sí que se reclama, depende da gravidade, a presencia dos corpos de forza de seguridade do Estado, pero que pasa nos outros centros que non teñen esa seguridade de primeira intención? Pois, aquí é onde estamos reforzando, en concreto na área sanitaria de Vigo, o desplegue da aplicación Alertcops, que é unha aplicación que se estás fora do centro sanitario, tamén temos, bueno, nos centros sanitarios o botón SOS, de alerta, pero se estás fora dun domicilio dun usuario non hai ese botón, non tes o ordenador. Pois hai unha aplicación que se descarga e, pois, cando tes un incidente, pulsas, empeza a gravar e xa comunica directamente coas forzas de seguridade. Entón, isto tamén o que dá moita seguridade. Despois tamén facemos actividades preventivas coas forzas e corpos de seguridade. Por exemplo, donde temos centros de saúde, onde a población pois é, digamos, máis demandante ou hai máis incidencia deses conflictos, pois actúa, en este caso, bueno, a Garda Civil, porque é un caso concreto, sen por un nombre, pois pasándose de forma preventiva, polo propio centro de saúde, cada X tempo, coa frecuencia pois que as forzas e corpos establezan, E o mismo pasa pois en zonas onde hai consumo de alcohol excesivo, bueno, a nivel preventivo como forma disuasoria. E remato, que é o que considero que dentro da aplicación destes protocolos de prevención da violencia externa e xunto coa nova lei que acaba de publicarse, entrar en vigor, pois o que se vai a facer é a reforzar esta aplicación deste protocolo, porque temos máis abanico de posibilidades. O principal, sobre todo, é a posibilidade de establecer unha medida administrativa que non requira que o profesional expor ao profesional diante dun órgano judicial donde vai haber a persona agresora, e con isto o evita, e a finalidade, en resumidas contas, vai a ser a mesma ou similar. Moitas gracias e quedo a vosa disposición. Ganas de tomar un cafeíño ou estirar as pernas, pero aínda quedan moitos asuntos que abordar aquí, será despois dese café, e antes de deixar marchar a información que nos acabas de dar, Francisco, é ben interesante. Eu quería facer fincapé nun detalle, é que eu non sabía, por exemplo, que, se a situación non é tan grave, entón, un médico, por exemplo, unha persoa de asistencia sanitaria, non podía deixar de atender a un paciente en concreto. A nova lei dalle amparo para, igual que eu como paciente, se non estou conforme co meu médico ou co profesional, si teño opción de cambiar, que como profesional sanitario, pois tamén teña ese dereito. Sí, efectivamente, moi agradecido de que me fagas esta pregunta, porque non o cometei na presentación, que é a cuestión relacionada coa asignación de poboación a profesionais sanitarios. Ben, ata agora existe un dereito da ciudadanía á asignación dun profesional en atención primaria, de enfermería, de medicina, específico, incluso a libre designación dun centro de saúde específico, o sea, é un dereito da persoa asignar un profesional e, digamos, un edificio, un centro de prestación de servicio sanitario. No ámbito hospitalario non, digo, porque isto marca moito este devenir. No ámbito hospitalario non hai ese
ese dereito recoñecido, non? Da asignación dun profesional específico que te asigne, que te siga durante todo o proceso, inda que sempre, pois, bueno, é o que se intente e o que se aplica. Ben, isto que nos leva, como estamos aplicando? Pois cando moitas veces suceden este tipo de cuestións, no ámbito hospitalario, como non hai ese dereito, é moito máis fácil para nos. Vamos asignando, dende a Subdirección de Humanización e Atención á Ciudadanía, pois ese profesional con outro, o sea, ese agresor, digamos, pois con outro profesional. Pero no ámbito da atención primaria, por esta normativa, que é moi boa, non, da libre designación, está moi ben, pois estamos moito máis limitados. Entón, moitas veces queríamos mover para evitar, porque o profesional, pois é lóxico, non quere seguir atendendo a ese cidadán, o usuario, pois, bueno, nunca se planteou o mellor cambiar de médico, pois, el quere seguir. Entón, planteamos unha mobilidade, digamos, forzosa, non? Facíamos un pouco consensuado, digamos, entre comillas, co usuario cando falábamos con el, pero non tiñamos tampouco nos unha capacidade legal automática de decir, pois, hai un antecedente ou pasa isto, inda que non chegara a vía final, non? De resolución final do acto sancionable, non? Pois, xa agora, pois, vamos a ter esa posibilidade. Sobre todo, tamén pasaba en centros unitarios, onde hai pois, un centro de saúde con un único profesional, entonces pois, non había opción. Non? Agora, pois sí, ábrensenos un abanico moi amplio que eu creo que dá seguridade, sobre todo aos profesionais, pero tamén á ciudadanía. E moi brevemente, porque esta xente quere café, eu tamén, pero tamén me gustaría, polo que che escoitei, que antes de iniciar o mellor unha vía xudicial, sempre hai un diálogo. Esa parte de escoitar as dúas partes, entendendo, eso sí, que hai autoridades sanitarias e que prevalece esa veracidade de testemunho, pero tamén se escoita a outra parte para ver que pasou e, digamos que, ver se dunha maneira administrativa pode ser conciliadora esa situación é reparada antes de chegar a unha vía, o mellor, máis dura e punitiva. Sí, efectivamente. A ver, hoxe estamos falando de cidadáns, ¿no? Digamos, ou de profesionais, a repercusión que ten directamente sobre os profesionais do ámbito da saúde, que no 99% é así, pero sempre hai un pequeno porcentaxe que tamén nos incluso de oficio comunicamos á Dirección de Recursos Humanos a veces aptitudes que non son de todo correctas por parte dos profesionais, que é un mínimo, pero tamén están aí e hai que telo presente. Pois moitísimas grazas. Nada, a vos. Francisco Jesús Represas Carreras, subdirector de Humanización e Atención á Ciudadanía da área sanitaria de Vigo. Ben, bueno, pois facemos un pequeno alto, asentamos toda esta información e vamos a tratar de ser puntuais para as 11:30, media horiña, estar aquí de volta e escoitar voces ben interesantes que van a formar parte tamén desta xornada. Grazas.
levo moitos anos investigando nesto da voz e resulta que dentro de 2 días, o 16 de abril, é o Día Mundial da Voz. Hai unha fundación, a World Voice Day, que recolle todos os eventos que hai a nivel mundial. Traio a conto porque é moi importante isto do diálogo, isto da comunicación, da fala. Como non paro de investigar, eu quería vos propor unha cousa que ten que ver, que atrevemento o meu, co ámbito sanitario. Porque, claro, descubrín que a neurociencia é tremenda. Resulta que non podemos dicirlle ao noso páncreas ahora funciona, ahora para. Nin o estómago, a ningún órgano, pero os pulmóns sí. Os pulmóns sí que é algo sobre o que podemos tomar idea da nosa respiración. Non deixamos de respirar, pero podémoslo facer consciente. E unha das cousas que descubrín é que cambiando a respiración, sobre todo se estamos así nerviosillas, nerviosillos para intervir aquí neste acto, en calquera circunstancia da vida, se ralentizamos, o corazón entende que estamos a salvo, que non estamos en perigo, que podemos tranquilizarnos. E esa información tamén chega á comunidade de neuronas que andan por aí tamén artellando un pouco como é o noso estado de ánimo. Entón, isto que vos quero traer, un exercicio sencillo, pero que dá conta de como somos nós. Queredes? Sí. Pois é coller o aire polo nariz e soltalo pola boca, cousa doada, só que facendo coa cara como un peixe globo. Bueno, polo menos conseguín un sorriso. Bueno, grazas. E tamén a atención. Vamos alá, porque agora son varias as voces con perspectivas ben interesantes do que vai a ser e o que implica esta nova lei de prevención, de protección integral contra a violencia no sistema de saúde de Galicia. Dentro o vídeo. Invito agora as seguintes voces, verán que interesantes, do Colexio de Médicos, secretario xeral do Colexio de Médicos de Ourense, o doutor Xosé Manuel Bendaña Jácome, vayan xa acomodándose por aquí, Juan Pablo García Piñón da Coruña, do Colexio de Enfermería, o doutor tamén José Verdullas Barreiro, vocal da Xunta de Goberno do Colexio de Psicoloxía de Galicia, Marta do Ribo Masít, directora asistencial do 061, Simón Fernández Martínez, inspector do Corpo Nacional de Policía, Alfonso Marnotes, vicesecretario xeral da Consellería de Sanidade e María Dolores Lago Taboada, de Prevención de Riscos do Sergas. Un aplauso para todas e todos. Doutor Bendaña, comezamos.
Toma a palabra e voz para ver o Colexio de Médicos. Cal é a visión desta realidade, desta, por fin, nova lei? Bueno, en primeiro lugar, bons días a todas e a todos. Agradecer que nos hayades invitado. E tituleino como a miña intervención como protexer a quen coida. Unha mirada médica á modificación da Lei de Sanidade de Galicia. Bueno, para os médicos de Galicia, esta lei non só é un texto administrativo, é unha resposta a unha realidade que levamos anos denunciando. A agresión, xa sexa física ou verbal, converteuse nun risco laboral invisible. Non podemos normalizar que acudir a pasar consulta ou atender unha urxencia implique o medo a ser insultado, ameazado ou golpeado. Esta lei chega para lembrarnos que a seguridade do profesional é garantía de calidade asistencial. Desde o punto de vista médico, un dos piares máis relevantes é o reforzo da condición de autoridade pública. Pero a autoridade non se decreta só en papel, exércese mediante o respaldo institucional. Os médicos afrontámonos a miúdo a unha chamada violencia de baixa intensidade, berros nos corredores, ameazas por atrasos na xenda ou exixencias de receitas, informes ou probas non indicadas. A todo agora, o profesional sentíase moitas veces só no proceso de denuncia. A nova lei debe ser a ferramenta que rompa esa soidade. É vital que a carga da denuncia non recaia únicamente sobre o médico agredido. A institución debe ser parte activa, como somos os colexios profesionais. Necesitamos que as sancións sexan exemplarizantes e rápidas. Se o agresor non percibe unha consecuencia inmediata, o sentimento de impunidade alimenta a reincidencia. Non é tan útil unha sentenza que tarda meses ou anos e sanciona moitas veces cunha multa ridícula. Iso é o que temos hoxe. Porén, non podemos falar de protección sen falar de prevención. As agresións non adoitan nacer da nada. A miúdo son un síntoma dunha frustración do sistema que acaba canalizándose cara a cara máis visible, o médico ou o sanitario. Para que esta lei sexa efectiva, debemos abordar os factores que levan á tensión. Un paciente que leva horas esperando ou meses para unha cita é un foco potencial de conflito. Protexer ao persoal sanitario tamén é dotar o sistema dos recursos suficientes para que o acto médico ou sanitario se desenvolva nun ambiente de calma. A lei, por suposto, debe ir acompañada de campañas que lembren que o sistema é de todos. A perda da relación de confianza médico-paciente é unha traxedia social. Botóns de pánico funcionais, saídas de emerxencia en consultas, presencia de persoal de seguridade, onde maior risco hai, outra medida que se está a adoptar. Por suposto, a formación de persoal en situacións de conflito faise imprescindible. Para concluir, desde o colectivo médico recibimos esta lei con esperanza, pero tamén con expectación. Unha lei é tan boa como o seu regulamento e a súa aplicación real. Por iso ofrecemos a nosa colaboración e experiencia no rexistro, na formación e en todos os ámbitos que sexan necesarios. Non queremos ser heróis, ni queremos traballar con medo. Queremos que ser profesionais que cuidan da saúde dos galegos en un entorno de respecto mutuo. Esta lei é un paso de xigante para dicir alto e claro: cuidar a quen nos cuida é un deber de toda a sociedade. Instamos á Administración a que a implementación sexa áxil, que as canles de denuncia sean sinxelas e que nunca máis un compañeiro ou compañeira teña que volver a casa pensando que o insulto recibido forma parte do soldo. Tamén aproveito estar aquí, inda que o ámbito é distinto, facemos un chamamento ao Parlamento de España a aprobar dunha vez un plan nacional contra as agresións a sanitarios, que inclúa os cambios legislativos necesarios que unha administración autonómica non podría abordar. Moitas grazas. Un aplauso. Claro, porque neste sentido a parte pioneira desta actualización da norma ten que ver coas competencias que ten aquí Galicia para poder facelo, pero non pode cambiar o Código Penal. Lóxicamente, Basicamente, nin os dereitos dos ciudadanos en cuanto, sobre todo, a redistribución do agresor a outras zonas que non sexan a súa localidade. Hai bastantes cousas que se poden facer. A min chamame moita atención o feito de que no caso dos médicos teñen que seguir prestando atención ata o momento, non? Teñen que seguir prestando atención ao mellor a un paciente, a pesar de que, bueno, tiñan unha conducta agresiva, porque non tiñan tampouco moito amparo, que agora eso polo menos sí que se vai a poder modificar un pouco. Para min é un cambio radical, sustancial, que habrá que ver como se sustancia de verdad no día a día, pero claro, o plantexamento é un éxito para min. É un éxito para a comunidade, por suposto, para todos os galegos.
Bueno, aquí habería seguramente moitas cuestións a tratar, pero acordamos que polo menos fagan unha primeira entrada, unha primeira presentación, porque son moitas voces e ben diferentes. E no caso de Juan Pablo, a vosa visión é dende o Colexio de Enfermería. Pois adiante. Hola, boas. Quería dar primeiro as gracias por incomodarnos a esta sesión e que dá gusto estar así reunidos diferentes colectivos para poder abordar este tema. Quería empezar dicindo que comparezo hoxe en representación dos colexios profesionais de enfermaría, pero tamén, e digo con claridade, dende a prevención diaria de milleiros de compañeiras e compañeiros que traballan en atención primaria, hospitais 061, hospitalización a domicilio, saúde mental, centros concertados, sanidade privada e sanidade pública. Falar de agresións a profesionais sanitarios non é falar de feitos illados, é falar dunha realidade estrutural que afecta a seguridade de quen coida, ao clima asistencial e, en último termo, a calidade do propio sistema sanitario. Vou a falar de datos outra vez, pero son claros e son representativos. No conxunto do sistema de saúde nacional, en 2024 notificáronse, como os puxeron antes, 17.070 agresións. O persoal de enfermaría e o persoal facultativo son os que concentran unha maior proporción, sendo a enfermería o que representa o 29% das notificacións registradas. A maior parte das son agresións non físicas, pero houve tamén 2.946 agresións físicas nun só ano. Tamén sabemos onde sucede con máis frecuencia, que iso non se falou. O 40% das agresións notificadas tiveron lugar en consultas, un 23% en hospitalización, un 14% en urxencias, un 11% en admisión e información, un 9% en saúde mental e unidades psiquiátricas, e o 3% no domicilio ou na vía pública. Ademais, a taxa de notificación en atención primaria e hospitalaria foi, en 2024, 3 veces superior á hospitalaria. Se baixamos o foco á nosa profesión, o Observatorio de Agresións do Consello Xeral de Enfermaría registrou en 2024 un total de 2.525 agresións a enfermeiras en España. Ademais, o propio observatorio lembra que a enfermería segue a ser o colectivo sanitario máis agredido, cunha porcentaxe que oscila entre o 38 e o 40% total, e que a agresividade verbal foi aumentando ata situarte en un 69% dos casos. Ese mesmo observatorio insiste en que algo que coñecemos nós moi ben. Moitas destas situacións están relacionadas coa disconformidade, coa atención recibida, cos problemas de accesibilidade, coas demoras e coa presión asistencial en servizos especialmente tensionados, como as urxencias ou a atención primaria. Tamén é importante reparar en quen agrede. No caso concreto de enfermería, o observatorio sinala tamén que os familiares continúan sendo os principais agresores, por riba dos propios doentes, pasando do 50% ao 52% dos casos. E dende unha visión profesional e tamén persoal, eu creo que hai que dicir algo con honestidade. Moitas das agresións prodúcense en lugares tensionados, en lugares onde hai dor, medo, incerteza, esperas, poucas información ou unha sobrecarga asistencial evidente. En lugares nos que, cando a presión aumenta, perdese o contacto humano, ese vínculo de confianza entre doente e enfermeira que sempre foi a peza esencial do cuidado. Pero aquí quero ser moi claro, entender o contexto non significa tolerar a violencia. Explicar non é xustificar. Non podemos normalizar que a frustración polo funcionamento do sistema, por unha espera, por unha proba, por unha norma organizativa ou por unha información mal comprendida, remate descargando no profesional que o atende nese momento. E por iso esta nova lei a vemos tan importante. É importante porque traslada unha mensaxe inequívoca. Quen agrede non pode quedar impune. Galicia aprobou a Lei 3/2026 que reforza a protección integral fronte ás agresións ao personal do sistema público de saúde. A norma incorpora medidas de prevención, formación específica, apoio a protección e crea un plan galego de prevención contra a violencia no ámbito sanitario. Ademais, a propia lei parte dunha realidade obxectiva en Galicia. Outros datos, 856 profesionais do Sergas comunican algún tipo de violencia, 516 sufriron agresións verbais ou xestuais e 340 violencia física. Son cifras demasiado altas para resignarnos. Esta lei tamén é importante porque nos permite decir alto e claro que protexer o profesional non é corporativismo, é protexer a calidade, a seguridade e a dignidade da asistencia. Porque cando unha enfermeira traballa con medo, traballa peor. E cando unha profesional se sente soa, desprotexida ou pouco respaldada, reséntese toda a organización.
Por iso tamén quero poñer en valor a boa disposición das forzas e corpos de seguridade do Estado para colaborar co ámbito sanitario, para entablar diálogo, para mellorar a coordinación e para ofrecer formación útil sobre como actuar ante situacións de risco. Este traballo conxunto é necesario e pensamos que vai nunha boa dirección. Nese mesmo senso, tamén é necesario seguir avanzando en medidas concretas nos centros, protocolos coñecidos por todo o personal, circuitos de comunicación e denuncia sinxelos, acompañamento real a vítima e ferramentas eficaces de protección. Entre elas, sistemas de alerta rápida e medidas como o botón de pánico nos hospitais e nos dispositivos asistenciais, sempre ben implantados, coñecidos e operativos, porque transmiten algo esencial ao profesional, non está só. Dende a enfermería, 3 mensaxes que debemos deixar claras. A primeira, ninguna agresión é aceptable, nin física, nin verbal, nin sexual, nin digital. A segunda, a frustración do sistema nunca pode descargarse nunha enfermeira que dá a cara. E a terceira, esta lei é un paso adiante porque a prevención, respaldo institucional e a resposta xurídica e o acompañamento. Pero ese verdadeiro éxito vaise medir no día a día. En cada centro, en cada quenda, en cada PAC, en cada servizo de urxencia, en cada planta, en cada consulta, en cada domicilio, en cada dispositivo asistencial. Porque, en definitiva, unha sanidade segura para o profesional é unha sanidade mellor para o paciente. E remato con unha idea que creo que resume ben o que hoxe nos reúne aquí a todos. Coidar a quen coida non é un lema, é unha obriga ética, profesional e institucional. Moitas grazas. Aquí eu vexo un punto en común, é que ata o momento os sanitarios tiñan que seguir vendo a aquel doente e atendendo, a pesar de que o mellor teña ou tivera sufrido algún tipo de agresión, isto pode cambiar. Logo tamén vexo que hai diferenzas desas zonas tensionadas. Claro, a mí viñame a cabeza, digo, durante o confinamento canto lle aplaudimos a todos os sanitarios. E como sociedade que pronto se nos esqueceu e agora vamos con exixencias, aténdeme a min antes que a ninguén. Eu podo contar algo particular e persoal que, bueno, pois no transcurso da miña doenza do cancro de tiroides, da que estou libre de enfermedade dende hai un tempo, houbo algún episodio de urxencia. E os sanitarios colléronme para salvarme a vida. E foi así. Nunca lle lo poden agradecer porque, bueno, pois estaba ca anestesia, estas cousas. E a partir daquela entendín que se estou nunha sala de espera, que xa se chama así, sala de espera, para min é de alivio, porque digo, non debe de ser a cousa tan grave. A miña vida non está en perigo. Non sei se isto se nos esquece por momentos. Sí. E por momentos está ben que non lo recordedes, que vos tampouco sodes superheróis, superhumanos, que tamén tendes o vosso estrés, as vosas horas de traballo. Bueno, falaremos desto se temos ocasión, porque aí ao teu carón está o vogal da Xunta de Goberno do Colexio de Psicología de Galicia. José Verdullas, bos días. Bos días. Que decides os psicólogos? Bueno, idesme permitir que lea textualmente por un tema de fidelidade á palabra que é o noso instrumento do día a día. Entón, tiro. En primeiro lugar, quero agradecer aos organizadores da xornada a invitación ao Colexio Oficial de Psicología a participar nelas. Semella que é fundamental que os distintos asentes que participamos da asistencia sanitaria nos sentemos a reflexionar xuntos acerca do que está pasando. E que esta pequena xornada teña lugar xa se constitúe como un signo de esperanza, de cambio, de mellora, de evolución cara a maior humanización dos nosos lugares de atención e traballo. Dende logo, quero partir dunha cuestión xa varias veces sinalada polos distintos ponentes. Debe quedar claro que as agresións físicas ou verbais, o exercicio da violencia duns suxeitos cara a outros, os atentados contra a dignidade das persoas, son absolutamente intolerables. E deixade que repita novamente, para que non quede ningún asomo de dúbida, intolerables. E a este respecto, non hai máis que falar. Agora sí, unha vez situados claramente, sen ambases, o respecto da cousa que nos xunta hoxe aquí, vou tratar de meterme durante estes poucos minutos nalgúnas cuestións que creo que son relevantes na abordaxe da problemática, que dende hai un tempo vai en aumento. Como profesionais da psicoloxía, o comportamento humano e os seus procesos mentais, as cognicións, as emocións, constitúense directamente como noso ámbito de estudio e de traballo, e tamén, polo tanto, as propias conductas violentas ou agresivas. Obviamente,
non debemos caer na explicación simplista das conductas, entendendo as única e exclusivamente a partir da maldade humana ou do emprego da violencia como un instrumental intencionado. Ambos casos, sen dúbida, existen e requerirán de outro tipo de intervencións máis directas e posiblemente máis contundentes. Pero non nos van a permitir comprender a maioría das situacións que vivimos nos nosos hospitais e centros de saúde, e moito menos previdas por moitos medios que teñamos. Adiquemos uns intres, se vos parece, a pensar o escenario. De fondo, un centro de saúde, un hospital, un servicio de urgencias, a casa dun paciente. En primeiro plano, dous actores. Un doente, unha persoa normal, coas súas cousas, obviamente. O outro, un profesional, unha médico, unha enfermeira, un celador, calquera de nós podería ser. Seguramente tamén outra persoa do máis normal, coas súas cousas, pero outras cousas. E no medio, entre elas, tinguindo absolutamente todo, unha situación particular. Unhas circunstancias relacionadas coa saúde e coa súa, cando menos, potencial perda. Quizáis unha enfermidade terrible, con consecuencias que poden ser ameazantes, a morte incluso, quen sabe. O mellor nada grave, ao final podería ser tan só unha molestia, unha incomodidade, pero esta dor no peito non sei eu. Ou unha nai, un pai, preocupados por un fillo, que algo lle pasa e seguro, mire como está, el non é así. Ou calquera outra desas multitude de historias que escoitamos cada día. Pero iso sí, en case todos os casos, a angustia. A angustia de non saber, ou de saber que algo anda mal, pero non ser capaces de porlle nome, de non ser coñecedores de se temos que preocuparnos, nin canto. A incerteza que nos come a existencia. Unha angustia pola propia vida, polo propio futuro, pola súa perda. Ou o que moitas veces é peor, por alguén a quen queremos con todas as nosas forzas. E todos os que aquí estamos sabemos ben do que falamos, aínda que ás veces prefiramos non ser conscientes, non lembralo. Normal, non é sinxelo. E en fronte desta persoa que sufre, que pide axuda como pode, como sabe, como lle permite a situación, non sempre da mellor maneira, sitúase a outra persoa. Con toda a seguridade, alguén que sabe, e moito, do seu, de curar, ou de coidar, ou de acompañar, ou idealmente dun pouquiño de todo. E senón, para iso temos os equipos, que un non pode saber de todo. E atreveríame a dicir, e creo que con escaso risco de equivocarme, que esta é unha persoa que fixo unha entrada vocacional na profesión, con a motivación fundamental de reducir, de aliviar ou simplemente de acompañar cando non hai outra posibilidade ese sufrimento. Que para iso nos levantamos cada día para ir a traballar. E desta xente, dos que combatemos a enfermidade e as súas consecuencias, tamén sabemos bastante dun xeito ou doutros que estamos aquí. E somos conscientes de que o seu labor se desempeña moitas veces en situacións de crise. Dende logo, crise para outra persoa, para o doente, pero tamén para o que pretende axudar, porque non ten a posibilidade real de facer ben o que debe facer, o que sabe facer. Porque demasiadas veces traballa con todo en contra. O tempo, que non chega para nada, as asendas interminables, as urxencias, que aparecen cando peor caen, os medios, sempre insuficientes, as posibilidades de compartir un caso complexo cos compañeiros, de dedicar un rato aos residentes, ou simplemente de descansar un anaco, arrincadas cando se pode e non se sabe como, a unha xornada que se vai facendo costa arriba, un día tras outro. E as persoas aguantan, porque creen no que fan, porque apostan por esta nosa tarefa sagrada de coidar dos demais. Ata que non aguantan, ata que se esgotan, estoupan ou se queiman. Nos esgotamos, estoupamos ou nos queimamos, porque sí, tamén somos persoas e temos as nosas cousas. Esa está. Temos a situación montada. Non parece sinxela, non? Seguramente non a queiramos para nós, sexamos doentes, familiares, profesionais, nin xestores. Porque quen quere unha tormenta perfecta? Unha persoa angustiada, sufrindo,
esperando unha axuda coa sensación de que non dá chegado. Outra, sobrepasada polas circunstancias, mantidas no tempo e inasumibles na atención que debe dar, que quere dar e sabe dar. E frustrada pola imposibilidade de facelo ben, e sen ver saída a curto prazo, e a medio non se sabe. E preguntámonos, como vai ser posible manter o necesario encontro entre as dúas individualidades para poder desenvolver esa relación sanadora? Como se pode acoller nesas circunstancias do xeito que a persoa que sufre necesita? Como vai ter aínda máis paciencia aquela que se lle vai a existencia na espera? Como ser empáticos? Como pensar no outro, paciente ou profesional, se a angustia e a frustración nos invaden? E como non van a aparecer condutas violentas nun contexto que, polas súas circunstancias, facilita que situemos o outro, de novo paciente ou profesional, como molestia, como inimigo, como obstáculo na consecución do que necesitamos. Aínda que todos saibamos que as agresións non deberían aparecer. Aínda que saibamos que non se poden tolerar, pero aparecen, antes ou despois. Son síntomas do propio sistema. E por iso, ademais de condealas, debemos preguntarnos polos porqués e mirar que facemos con elas, para que non aparezan máis, ou polo menos, que cada vez aparezan menos. E terá que ser, porque nos vai a vida, a existencia nisto, os pacientes e os profesionais, tamén a sociedade. E atrévome a dicir que só hai un camiño para previr e protegernos integralmente da violencia, uns e outros, todos. Debemos construir un sistema sanitario máis amable, máis acolledor, que coide das persoas, e repito, de todas, sen excepción. Porque na miña experiencia, os sanitarios coidamos dos doentes, ¿sí? Pero en moitas ocasións tamén eles miran por nós. E a institución, os poderes políticos, como principais responsables, han de asumir tamén esta tarefa. E deben facelo dun xeito que non nos quede ningún tipo de dúbida e que nos dea a seguridade de que por enriba de todo estaremos as persoas. Porque ao final nisto radica o esencialmente humano, en que miramos os uns polos outros. Graciñas pola escoita. Oe, Verdullas, é que, a ver, aquí somos pioneiros en moitas cousas, tamén en biomedicina, en tecnoloxía e demais, igual nos esquecemos desa parte humana. Eu agora estaba escoitando o teu relato, humanizando a todos eses rostros que ás veces, cando somos atendidos, son prácticamente anónimos. É el doctor, a enfermeira, pero xa se nos esquece, non? Queda... E detrás hai toda esta preocupación. Creo que os escenarios non son sempre iguais e o mellor poden ser inspiradores aqueles que xa funcionan. Eu sei que en cuidados paliativos o mellor sí que se produce un espazo diferente, o mellor con unha amabilidade necesaria. Eu sei que tamén en certos espazos para o cuidado infantil tamén se teñen intervido aqueles, bueno, mellor. É que se convirte en partes da nosa vida, convértese no noso fogar, ou pode ser o noso fogar. Cando nós que somos os cidadáns nos sentimos moi sós ou non podemos ca vida, aínda así temos o sistema sanitario que nos vai a atender, e ao mellor tamén descargamos aí esa parte que non corresponde. Claro, aquí hai moitas cousas, ti contáchelo perfectamente, pero entón naqueles que sí nos poden inspirar, que poden funcionar ben, que ocorren paliativos, como deseñan ese espazo? Que diferenzas hai? Efectivamente, eu creo que isto é fundamental. A tecnoloxía é importantísima, a tecnoloxía salva vidas. O sistema sanitario salvamos máis vidas que nunca, pero logo está o que fan os profesionais que xa non se dedican a salvar vidas porque non é posible, que se dedican a isto que temos tan, o mellor, tan deixado de lado nos últimos anos e que a enfermería sempre fixo tamén, que é o tema de coidar o outro. Cando non hai máis que facer, aínda queda moito por facer. E, efectivamente, os profesionais de oncoloxía, de paliativos, que traballan con nenos, sempre cando teñan ese tempo e ese clima para poder traballar, son modelos para todos e por aí deberíamos guiarnos.
Juan, algo que engadir aí? Sí. Sí, a mí, bueno, falar despois dun psicólogo sempre é difícil, non? Que teñen o don da palabra. Pero a verdade é que, por experiencia persoal, tamén o falei contigo previamente, eu penso que cando se produce un clima de confianza, cando tes un tempo, cando tes un profesional diante que te escoita, que quizás ten ese tempo para que as túas inquietudes sexan respondidas, a preocupación dunha enfermidade grave, xa o digo, por tema persoal, sales da consulta reforzado. Posiblemente, noutros casos, esa falta de información, ese momento tensionado, provoca, nunca se é justificado, unha reacción do doente que non é a esperada. Sí. Eu aí engadiría tamén que, bueno, teño unha experiencia con unha asociación de pacientes na que ao final te convertes case en paciente experto, porque che chegan todas as consultas, todas as preocupacións de outros que teñen tamén, pois no meu caso, irmáns de cicatriz, que dicimos, e que se repiten moitas veces. Claro, esas dúbidas quedan amortiguadas cando é un espazo no que primeiro escoitamos, que parece que se nos esquece. Querías tamén apuntar algo? Sí, nós tamén vemos moitas veces no día a día como, bueno, que vaise facer a hincapié a raíz desta nova lei na formación preventiva, como non é o mismo dirixirte a un paciente cando te presentas, cando pides acercarte a él, cando informas de todo o que vas a facer, ese tipo de accións rebaixan moito a atención. Sobre todo a xente que leva máis anos traballando, eu creo que xa o ten moi interiorizado e coñece, pero esta nova lei tamén fala destas medidas de preventivas que son formativas, que ao mellor non son innatas, pero se pódense adquirir, sobre todo para o personal de nova incorporación. E que iso moitas veces vai relaxar esa tensión que nos atopamos ao final, ao chegar, non o mismo chegar apresurado, explicar dous cousas correndo, marcharnos, que é, bueno, presentarnos e dicir un pouco o que vamos a facer, explicar á familia e informar de que vimos a facer. A que está falando agora é Marta do Ribo, que é directora asistencial do 061. Vos chegades, ti falabas de contextos. Sí, nosos contextos son moi variados. Nos temos, bueno, a nos encantanos o noso traballo, entonces digo que eu temos a sorte de que cada escenario é diferente. Moitos de vos traballades nos hospitais ou nos centros de salud. Nos, en cada aviso, traballamos nun escenario totalmente diferente, porque normalmente tampouco imos, a veces sí que vivimos aos mesmos domicilios, pero normalmente no mesmo día xa non nin acudimos ao mesmo domicilio. Entón, traballamos en domicilios, traballamos nas rúas, traballamos en centros deportivos, en centros de ocio, en lugares donde se nos chama, o 061 vai. Por eso, a veces, a violencia sanitaria sí que a vivimos moi de preto, e marca moito como entendemos esta lei. Moitas veces, cando falamos das agresións, pensamos só en golpes ou insultos, pero no 061 vemos tamén cousas que non sempre se contan. Por exemplo, un equipo sanitario chega a un domicilio a atender unha crise convulsiva e, mentras o equipo se está situando para atender ao paciente, o técnico de transporte o técnico de emerxencia sanitaria recibe un empurrón porque chegachedes moi tarde. Ou, mellor, unha ambulancia está atendendo un accidente de tráfico, un paciente politraumatizado moi grave, e, de repente, está facendo asistencia que precisa para antes de irse ao hospital e nota como empeza a haber golpes por fora da ambulancia para que se traslade o antes posible o paciente ao hospital. Para nós, esta lei é moi importante porque recoñece expresamente ao persoal do transporte sanitario, tanto do urxente como do non urxente, dos técnicos de emerxencias sanitarias, porque son elas as que moitas veces entran primeiro nun domicilio, os que reciben a atención inicial, os que teñen que traballar en espacios reducidos, con xente nerviosa, moi nerviosa, en situacións de risco. Lembro un caso no que un técnico de emerxencias entrou nun piso para atender unha caída e atopouse con un conflicto familiar, porque a veces non sabemos o que nos vamos a topar. Non houbo agresión física, pero si insultos, amenazas e unha tensión que fixo imposible traballar con tranquilidade. Este tipo de violencia tamén conta e esta lei por fin o recolle.
E cando falamos de violencia no ámbito sanitario, ás veces esquecemos que hai intervencións nas que o 061 non pode traballar só. No 061 temos moi claro que a prioridade é a seguridade do equipo sanitario. E hai situacións que se non están as forzas e corpos de seguridade do Estado, como Policía ou Guardia Civil, o 061 non vai poder intervir. Por exemplo, imaginade que temos un aviso por un paciente que porta un arma de fogo ou un arma branca, un coitel, unha navalla. O 061 non van intervir hasta que chegue a policía. Temos que asegurar tamén aos nosos equipos. Despois, as forzas do orden, a Policía e a Guardia Civil, tamén o que fan, en moitas veces, cando hai unha situación moi conflictiva nun ambiente familiar moi tenso, e que pode desencadenar unha situación todavía peor, a presenza policial estabiliza a situación e permítenos traballar con calma. Nun accidente de tráfico, a veces o condutor responsable do accidente está alterado, quere marchar, ou mesmo culpa o equipo sanitario da espera. A Policía, a Garda Civil, garante que poidamos facer a valoración sen risco. Por iso, gustaríame suliñar que o 061 solicita moitas veces as forzas e corpos da Seguridade do Estado non que interveñan só cando hai xa violencia, cando xa existe un caso de violencia, senón que moitas veces interveñen cando hai risco de que exista esa violencia. E iso para nós é igual de importante. Tamén quero que sepades que hai unha relación moi boa entre o 061 e a Policía e a Guardia Civil. Hai un respeto mutuo enorme. Eles saben que nos estamos para salvar vidas e nós sabemos que eles están para protexernos. E cando esa coordinación funciona, o resultado é mellor para o paciente, para profesionales, para a familia, para todos. Tamén temos carga psicolóxica, claro que sí. A veces, cando remata o noso aviso, cando deixamos o paciente no hospital, aí ven a carga psicolóxica. Temos personal que nos di que non, o mellor non sufriron unha agresión física, pero sí verbal, e que non consiguen despois descansar, nin cando se van ás súas casas, regresan aos seus domicilios. Hai frases como se lle pasa algo, xa sabes o que che vai pasar a ti. Por iso moitos profesionais tamén a veces non queren denunciar, outros pensan que non paga a pena, pero sen datos non podemos facer prevención. Cando analizamos os incidentes do 061, podemos, se temos denuncias, podemos ver zonas, patróns, tipos de aviso e facer o mellor unha prevención para anticiparnos. E aí, en cuanto á formación que esta lei desenvolve, nos xa levábamos anos tamén facendo formación en 061, pero imos reforzar esta formación porque para a nosa formación sempre foi unha ferramenta de protección. Da formación non a clínica, senón esta formación da que fala esta lei que técnicas de desescalada, de situación de autocontrol, de lectura de contexto, de toma de decisións rápidas en situacións hostis, porque moitas veces podemos minimizar o número destas agresións sin que haxa unha forza física ou a presencia da Policía ou a Guardia Civil. A veces son cousas sinxelas, a veces é como falamos, como nos movemos, a distancia que mantemos inicialmente, o noso ton de voz. Esta formación creemos que non só vai protexer ao profesional, senón tamén que vai mellorar a atención ao paciente. Por qué? Porque un equipo que sabe xestionar a tensión pode centrarse no que realmente importa, que é salvar as vidas. Gustaríame tamén destacar a unha parte do 061 que é o persoal da Central de Coordinación. Eles son a primeira voz que escoita a cidadanía nun momento de angustia. Cando todos estábamos ao 061, sempre porque temos un problema grave, o momento non vai ser bo, estes profesionais atenden chamadas nas que se lles grita, se lles culpa, se lles exixe o imposible e, a pesar diso, manteñen a calma, guían a quen chaman, fan soporte vital telefónico, organizan recursos e sosteñen o sistema moitas veces dende a sombra. Por iso é tan importante que a lei tamén recoñeza a todas estas persoas.
agradecer a todas as persoas que colaboraron nesta lei, que eu creo que hoxe nos presentamos, pero, bueno, foron grupos de traballo ao largo destes meses moi importantes. E a mí me gustaríame finalizar dicindo que a violencia non é parte do traballo, nunca o foi, e agora, en Galicia, que é pioneira en isto, a lei tamén protexe os técnicos de emerxencias sanitarias. Un aplauso. Estás ben acompañada, que está xa o teu carón o inspector de policía, Simón Fernández Martínez. Eu quería a todo isto, Marta, diferenciar aquí ou suliñar mellor isto que dicías. Claro, hai unha maior desprotección o mellor dentro do que a túa tribu, en tanto que os escenarios prodúcense, vamos a dicir, na rúa, é dicir, non é un centro preparado para acoller a un paciente ou unha consulta, senón que saídes vos. E cada escenario é unha aventura. Non? Sí, cada escenario, cada domicilio, porque tamén o número de persoas que nos desplazamos fora, o mellor un centro sanitario, normalmente hai centros máis pequenos, pero hai maior número de profesionais. Entón, eu aquí vexo dous casos que son de emerxencia, pero tamén daqueles casos que atendedes de atención sanitaria non urxente, non? Que o mellor é acompañar a algunha persoa que xa tenga alta hospitalaria, non sei, me lo estou inventando, que vai de volta para casa. Sí, eses casos non os levamos nós directamente como 061, pero, bueno, sí que desarrollan un papel moi importante. Son xente que, son técnicos de emerxencias tamén, pero son os que se encargan de trasladar a pacientes que necesitan acompañamento para realizar unha consulta ao hospital ou a diálise, que non se poden trasladar por os seus medios, e tamén altas hospitalarias que non poden regresar polos seus medios para a casa. É moi importante. Con esta amplitude que agora fai a lei, aos distintos perfis de profesionais tamén quedan amparados ante posibles agresións. E logo, claro, supoño que está dentro tamén do vosso labor e do diálogo coas forzas e corpos de seguridade os dispositivos para macroeventos, porque cando hai un partido de fútbol así un pouco tal, sí que se pode facer unha previsión de o mellor posible risco a hora de que poida haber actos de violencia, de agresividade que hai que conter. Sí, xa temos en Galicia temos leis de autoprotección que suliñan un pouco as liñas que hai que seguir neste tipo de macroeventos, e está todo protocolizado. Bueno, entón, logo vamos á parte xa máis particular, que é no momento en que hai ou pode haber a situación de certa violencia ou posibilidade de agresión, é cando entra en diálogo Simón, o que son os corpos e forzas de seguridade. Aí hai un diálogo e un traballo casi en equipo, non? De protexer e marcar un pouco unha zona de seguridade, porque a mellor a persoa que está agredindo a súa vez está sangrando, e tamén hai que atendela, pero reducindo a agresión. Sí, bos días. Sí, evidentemente, en todas as intervenciones sanitarias que requeren la participación de la Fuerza de Cuerpo de Seguridad siempre estamos presentes, porque hay intervenciones sencillas, pero como sabemos hay otras que se pueden complicar. Entonces, siempre que somos requeridos, estamos presentes para poder colaborar, en este caso con el 061, que son intervenciones en la calle, que se dan a veces en contextos complicados, en ambientes de ocio, ambientes, situaciones, como comentábamos, de posible delincuencia, y entonces ahí nosotros tenemos que estar presentes para que ellos puedan desempeñar su función de forma efectiva. Entonces, e logo facedes formación, non? Tamén para que, por parte do persoal sanitario, sepa cales poden ser os protocolos de actuación ou como. Sí, bueno, nosotros dentro de lo que es la figura de interlocutor hacemos formación de técnicas y herramientas de prevención comunicativas, y del mismo modo también recibimos formación por parte de ellos, porque nosotros también a veces se nos da la circunstancia que tenemos que intervenir antes de que lleguen ellos, y esas nociones básicas, imprescindibles, nos viene muy bien la formación que recibimos por parte del 061 y otras organizaciones sanitarias. Entón, esta lei en principio non atinxe o que son as corpos e forzas de seguridade do Estado, pero mirádela tamén en canto a como pode ao mellor modificar ou mellorar o nivel de colaboración e de intervención cos sanitarios?
Bueno, nosotros ya existe una instrucción que es la 3/2017, que es medidas policiales frente a agresiones a profesionales de la salud. Dentro de esa instrucción del 2017 ya se da traslado a una situación que estaba pasando, ¿no? Una situación que estaba pasando en el ámbito sanitario, y esa instrucción viene a proteger al ámbito sanitario desde la Secretaría de Estado de Seguridad, desde las fuerzas y cuerpos de seguridad, entre ellas la creación del interlocutor policial sanitario. Entonces, sí que nosotros valoramos muy positivamente esta nueva ley de prevención y protección integral contra la violencia en sistemas de salud de Galicia, porque vemos que existía un vacío a la hora de nuestro trabajo diario, el trabajo con el Servicio de Prevención de Riesgos Laborales, y pienso que va a ser un punto de inflexión. Valoramos muy positivamente esta ley. Como dice la ley, la situación, había una realidad negativa que el sector sanitario estaba sufriendo, y esta nueva ley aplica unas medidas concretas e inmediatas para revertir esa tendencia alcista que realmente estaba existiendo en las agresiones a los activos de la sanidad, ¿no? Dentro de esta ley destacar el artículo 39 ter, que es el de concurrencia con el ámbito penal, que en ese sentido pues está muy bien desarrollado. Y dentro de lo que comentamos de la labor nuestra con el sector sanitario, pues existe una estrecha relación. Nosotros hacemos colaboración e información dentro de todas las profesiones sanitarias, incluimos también ya lo que es el administrativo, como recoge la propia ley, médicos, enfermeros, toda la gente que está en el sector sanitario apoyando y ayudando para que se realicen las funciones de la mejor manera posible, ¿no? Y dando a conocer la figura del interlocutor policial sanitario que se estaba hablando. Nosotros es muy importante la colaboración. Hacemos colaboración con las gerencias de los hospitales, con los colegios de enfermería, la organización médico-colegial. Es muy importante esa colaboración, pero al fin y al cabo nosotros consideramos que el labor nuestro más importante, y creo que es el de todos, la atención inmediata y directa con la víctima. Es la que sufre esa agresión. Entonces es muy importante esa atención que con los coordinadores de violencia, el Servicio de Prevención de la Xunta de Galicia, más nosotros, intentamos que esa persona no esté sola, porque tiene que dar pasos difíciles, que es una denuncia en una comisaría o a través de una infracción administrativa, ¿no? Que es un procedimiento que al final esa persona tiene que impulsar, ¿no? Pero para nosotros, y se está trabajando muy bien dentro del grupo de la Xunta que tenemos trabajando con ellos, donde hemos colaborado, pensamos algo en la ley, y también en el día a día con la figura de los coordinadores de violencia que están en toda la ciudad de Galicia, con los interlocutores policiales sanitarios. Y nosotros, incluso con coordinadores de violencia, ya hemos dado formación en los hospitales, de lo que hablábamos antes, que va a recoger la ley, la formación, técnicas y medidas de prevención comunicativas que estamos hablando. Son muy importantes porque es antes de que derive una agresión, hay una situación de estrés que quizás a lo mejor con unas técnicas y una formación que se pueda dar, pues a lo mejor se evita que se llegue a esa situación. Incluso explicamos consejos antes, durante y después de una agresión, ¿no? Medidas de configuraciones del lugar de trabajo, de medidas de sistemas que ya se han comentado, el ERCOS, medidas de comunicación son muy importantes, y esa formación consideramos que es realmente importante. Y de hecho estamos trabajando para que en junio se dé una charla con el Interlocutor Nacional Sanitario, su equipo de trabajo, en estas técnicas y medidas de prevención comunicativas que estamos trabajando con la Xunta para que haga una difusión a nivel regional, ¿no? Y recientemente comentar que se han presentado unas cifras en el informe ejecutivo de la Comisaría General de Seguridad Ciudadana del trabajo a nivel nacional, ¿no? Se ha dado formación a más de 12.000 profesionales, que desde la instrucción son 50.000. Se trabaja también, hay que mencionar, los departamentos de seguridad, que son muy importantes, que es la seguridad privada que trabaja en los hospitales, que al final es esa intervención antes de que lleguemos nosotros, que en el día a día pues es muy relevante a la hora de apoyar al sector sanitario. Yo creo que es también digno destacar la labor que realizan, ¿no? Y también nosotros, dentro del informe ejecutivo, se presentó que hay 3.500 intervenciones, 8.000 domicilios y 138 personas detenidas dentro del trabajo que realizamos. Y dentro de esas cifras se han presentado 512 delitos, ¿no? Pero comparado con las cifras que vimos antes, son unas cifras muy dispares, pero es así, porque la gente a veces pues cubre un SES, va en un hospital, y como no existía la ley, pues a veces queda una situación intermedia, un limbo que no se estaba cubriendo, ¿no?
Y ahora, digamos, esas infracciones quizás leves o graves, con la nueva ley se va a cubrir un espacio muy importante, porque a veces no llega un recorrido judicial, y creo que esta ley va a dar un punto de inflexión, pero que yo creo que no nos damos cuenta de lo que va, de lo relevante que es, de lo que implica a la gente que está trabajando en el día a día, ¿no? Y realmente en esas cifras que nosotros tenemos, figura Coruña con 30, justo por detrás de Madrid, ¿no?, a la hora de incidentes de denuncias policiales. Y eso es por concienciación de la denuncia. Es muy importante la denuncia, sea policial o vía administrativa. Lo importante es saber lo que está pasando en los hospitales. Claro. Un delito no denunciado es un delito que no existe. Entonces, la concienciación y que a nivel de que se conozca y se publique esta ley es muy importante. Y también que se está modificando, la Secretaría de Estado de Seguridad, esa instrucción que estaba comentando, la 3/2017 se está trabajando sobre ella para modificarla y actualizarla, porque digamos, esta propia ley está muy bien porque abarca muchas profesiones, ya no solo a sanitarios, sino a que trabajan en ámbito sanitario y distintos ámbitos. Y esa instrucción que se está trabajando también intenta recoger la situación actual, la situación de violencia física, psíquica, ambiental. Hay mucho tipo de violencia que se produce en los hospitales. Y finalmente decir que si con esta ley se puede eliminar una frase que yo escuchaba mucho en los hospitales de este es el pan nuestro de cada día. Intentar eliminar esa frase y decir tolerancia cero en la violencia en el ámbito sanitario. Gracias. Un aplauso. A min gustame máis o de está nas mellores mans. A sensación é maravilla. Pero estamos falando de toda a repercusión que ten esta actualización da norma e neste século XXI hai que falar tamén da violencia e das agresións que tamén se producen a través dos dispositivos digitais, porque agora estamos en rede. Por certo, en streaming estáse retransmitindo a través de YouTube esta xornada e que logo tamén quedará registrada e gravada para compartila con aquelas persoas que o desexen. Agora saudamos a Alfonso Marnotes, vicesecretario xeral da Consellería de Sanidade. Alfonso, tamén no apartado digital hai novidades. Ti traballaches moito neste percorrido para poder chegar a días como hoxe, non? De poder presentar xa pormenores da nova lei. Pois mira, probablemente este sexa o primeiro acto divulgativo ou formativo propiciado pola lei, ou no marco da actividade formativa da lei. Efectivamente, se está retransmitindo polo canal de YouTube da Axencia Galega de Xestión do Coñecemento en Saúde, da ACIS, que é a nosa axencia de formación para o persoal que traballamos no sistema público de saúde. En ese sentido, pois, tamén te agradecemos que nos deran este soporte para chegar a todo o persoal que non pode estar aquí, e, efectivamente, decir que é unha actividade formativa máis, ou divulgativa, mellor dito, porque a lei, o falaron tanto Fran como o policía, é que ven a ser un baleiro, non? Había moitas situacións de agresión que non tiñan recorrido penal, porque non eran, bueno, a suizo do Código Penal non tiñan suficiente relevancia ou non estaban recollidas. Entón, nós, con esta lei, que foi moi traballada, na que se escoitou, e todos os que estamos aquí nos coñecemos precisamente por estar en grupos de traballo para escoitar, para poder transmitir cal é a realidade e poder traballar nunha resposta a esa realidade. No ámbito digital, eso, claro, son novidades tamén da realidade social na que estamos. Claro, evidentemente. Hai calqueira persoa pode nas súas redes sociais emitir unha grabación de algo que aconteceu, opinar dunha maneira denigrando a actuación dun profesional, insultar. As redes sociais son virais, se pode chegar a calquer lado. Eso non é tolerable, pero non había unha resposta. E, de feito, se lle dá resposta a esa violencia digital, tamén a violencia psíquica. Hai moitos aspectos da lei que son innovadores, porque o tema da violencia non é un fenómeno específico noso, evidente. Se deron aquí, Mariola, de os datos nacionais son espeluznantes, non?
pero nós damos unha resposta dentro do noso ámbito competencial. Efectivamente, nós podemos sancionar conductas que o dereito penal non chega a sancionar, nós podemos perseguir conductas como a violencia digital ou a violencia psíquica ou psicolóxica que non estaban recollidas nas leis estatais e podemos, efectivamente, facelas extensivas a todo o persoal que traballa no ámbito da saúde, tanto público como privado, sanitario ou non sanitario, porque efectivamente pode pasar pasa coa centralita do 061 que comentou Marta, co persoal, co PSX tamén, a xente que está atendendo nos centros de saúde, nos hospitais. En ese sentido é unha lei innovadora, non solamente por iso tamén, senón porque traballa, explicou perfecto Chus, no ámbito da prevención, no ámbito da formación, é integral, vai obrigar a dotarnos de un plan de violencia no ámbito sanitario especificamente, que non existe en todo o Estado, vai existir aquí. E imos obrigar a todas as empresas que traballan co sistema de saúde público a que teñan os mesmos estándares de seguridade que nós impoñemos a través da lei. O feito que se faga unha lei, precisamente, comentaba Fran todo o tema de prevención que se está traballando, que se leva traballando nas áreas sanitarias, moitísimo traballo de prevención. Pero había que dar o paso de facer unha lei para dotar de instrumentos para ir un pouco máis alá, para chegar a máis profesionais e para chegar a máis aspectos e non solamente os punitivos, tamén os preventivos. Nese sentido, a lei é unha aposta que creo que ademais tuvo que no Parlamento aprobada sen oposición de ninguén e coa colaboración de todos os grupos parlamentarios, da idea pois da importancia que ten e tamén do traballo que se desenvolveu cando se elaborou, escoitando, hubo varios grupos de traballo nos que estuveron todos os colexios médicos, as empresas de transporte sanitario urxente e non urxente, o 061, etcétera, etcétera. En eso, bueno, a posta en marcha desta lei, que vai a requerir un esforzo moi importante de todos, porque xa se dixo aquí que temos que ser todos, non solamente a administración, senón tamén persoal, ciudadanía, vai a requerir un esforzo de todos, e delos tamén unha labor de concienciación coa divulgación e coa formación e a información. Bueno, pois iso vai a seguramente contárnoslo agora Lola. María Dolores Lago Taboada. Unha cousa, antes de rematar, teño que dicilo. É dicir, se vestes os datos que deu Mariola, das 900 e pico agresións, eran preto de 800. As vítimas eran mulleres. Mulleres. É verdade que o sistema de saúde é maioritariamente feminino pola estrutura, digamos, do emprego público, non? Pero tamén, cando falamos de violencia na saúde, é importante ter ese dato. A maior parte das vítimas das agresións a persoal sanitario son mulleres. O digo porque tamén axuda a formarnos un contexto. É que quero avanzar no tempo que todos polo menos teñamos este momento expositivo e fáltame a prevención de riscos. Buenos días. Buenos días, Dolores. Cal é a pata que aportas ti a todas estas variadas... Prácticamente xa falamos evidentemente de todas as medidas que se adotaron, que se están adotando, que se teñen previsto adotar, pero é verdade que con esta lei sí que se ven a reforzar esa actividade da prevención. Eu represento o Servicio Central de Prevención de Riscos Laborais e as unidades de prevención de riscos que hai nas áreas sanitarias e facemos unha labor importante previamente porque cando facemos as avaliacións de riscos dos postos de traballo, pois xa recollemos esas lugares, esos postos que hai que se recolle este risco de posible agresión e propoñemos medidas que se poidan adotar. É verdade que nos casos son unhas medidas factibles, noutras son máis complexas, pero bueno, pouco a pouco vamos vendo como se poden ir modificando, adaptando a cada situación. Por outra parte, as unidades de prevención de riscos laborais, sempre que hai un episodio de violencia, é o persoal técnico, normalmente é o personal técnico, en algúns casos tamén é o personal sanitario, o que se pon en contacto coas nosas profesionais, cos nosos profesionais que sufriron un episodio de violencia, facemos a investigación,
bueno, a través dos coordinadores de violencia das áreas sanitarias facemos a conexión cos interlocutores policiais. A verdad que é todo un entramado que, bueno, despois ofrecemos a asistencia sanitaria, a asistencia psicolóxica e, por suposto, a asistencia xurídica, por se queren denunciar. E por aí interven moi ben os interlocutores policiais porque nos dan este apoio e nos motivan de alguna maneira a presentar esa denuncia que en moitos casos as profesionais e os profesionais son un pouquiño reacios, sobre todo porque despois pode haber represalias por se presentan esa denuncia, pero, bueno, co apoio do interlocutor policial sanitario, pois entonces ven cal foi a situación na que se produciu esa agresión, guíannos, que é un apoio moi importante para guiarnos para presentar esa denuncia, a marxe da formación que previamente xa nos fixeron, e tamén xornadas de colaboración que se fixeron este ano pasado, no 2025, e nos gustaría volver a repetir no 2026, que é pois unhas xornadas de colaboración do persoal sanitario co interlocutor policial, que fixemos uns stands nas áreas sanitarias, nas entradas, bueno, máis que nada nos hospitais, nos halls de entrada, para que a cidadanía vexa precisamente esa colaboración que nos presta o interlocutor policial sanitario, tanto da Policía como Garda Civil, ao persoal da sanidade. Entonces, ven esas figuras e acércanse a preguntar de que se trata, e tamén para que vexan que hai un rexeitamento a eses actos de violencia e o apoio que contamos coas forzas e corpos de seguridade do Estado. O que decíamos agora, bueno, que se dixo durante toda a xornada, unha das partes máis importantes é a sensibilización á cidadanía en xeral para evitar que se produzcan os actos de violencia. Eu creo que iso é unha parte moi importante. Por suposto, a nosa formación, o que dixemos, se sabemos, temos técnicas de desescalada dunha violencia verbal, axudan pois a que a unha persoa que está moi alterada se relaxe de alguna maneira, é bo para os pacientes, para as pacientes e para os profesionais, por suposto, e despois ir adaptando medidas que en cada caso concreto pois procedan. Hai algunhas que nuns servicios corresponden a adoptar unhas, en outros servicios corresponden outras, e iso é a través da investigación que proceda en cada momento. O que tratamos é prevención de que se produzcan os episodios de violencia e despois, unha vez que se produzan, intentar apoiar a profesional ou profesional que o sufriu. O acompañamento, eso é. Aplauso. Gracias. Muy bien. A ver, claro, os minutos foron pasando, Entonces, a mí gustaríame que houvese mellor agora xa unha posta en común entre todos. A mí dá má sensación de que esta nova lei o que fai é, darnos conta de que o mellor non estaba xa moi obsoleta a anterior e que había que actualizala un pouco para tratar, claro, de concienciar a sociedade. A min pareceme moi significativo este titular. Un delito non denunciado non existe. Isto é aplicable, creo que, a calquera situación de agresión ou de violencia que se poida establecer na nosa sociedade, no noso ambiente de convivencia. Se non se denuncia, non entran en funcionamento moitos dos protocolos e moita da asistencia e acompañamento que de outra maneira sí. Isto é así. Pero tamén nos axuda a entender que ten consecuencias esas agresións, por máis que sexan leves ou que sexan moderadas, porque logo xa son reiteradas e xa nos vimos arriba e a cousa vai empeorando. Entón, nalgún momento, tal vez había que facer esta quedada e dicir, a ver, que nos estamos aquí para coidar. E a partir de aí, a interpretación, eu que vexo, decíalo ti agora, Lola, é que se pode implementar coñecendo que hai a través da denuncia, facer un acompañamento, non? Que seguramente e primeiramente poida ser máis de carácter administrativo. No caso de que sexa leve, o mellor non ten por que chegar o mellor ao ámbito xudicial, senón que quede
pero sí registrado ese acto. Pero, bueno, en todo caso é necesario coñecer que se produciu ese tipo de situación, Claro, que quede porque, bueno, registrado. exactamente, Claro. porque ao mellor pois, debemos incidir en formación hacia o persoal para decir, pois para técnicas, no, de xestionar un conflito, non procederá a denuncia xudicial, pero, bueno, outro tipo de medidas. Por eso sempre é moi importante, e sempre o persoal desde as unidades de prevención de riscos laborais sempre lle recalcan aos profesionais un episodio de violencia que non fose comunicado non existiu. Polo tanto, debemos de comunicalos todos e coñecelos todos para intentar adoptar as medidas que, no seu caso, procedan, claro. ¿Algún comentario al respecto? A mí me gustaría decir, primero, felicitar a todos los responsables, que somos todos, y todos vamos a ser beneficiarios. Segundo, decir que, aunque el foco está puesto en lo indeseable, la mayoría está satisfecho con su sistema sanitario y lo quiere para siempre. O sea, que quiero decir que el foco hay que ponerlo también ahí, ¿no? Y desde luego reiterar que tolerancia cero y no te quedes en casa comiéndote la cabeza. Háblalo, dilo y pide ayuda. Pero nosotros tenemos que ser proactivos, vamos a buscarte. Si sabemos que te ha ocurrido algo, vamos a acompañarte desde el principio. Nosotros, que somos responsables, o colegiales, administración, todos vamos a ayudarte. Algunha outra aportación? Veña, agora xa... Pois a mí gustaría preguntarme a Simón que como ve as cifras últimamente, se ten alguna actualización desde que se puso a lei. Las cifras? Sí, se actualizaron, si ves que se denuncia más. Hay siempre todos los años que salen las cifras a nivel nacional, siempre hay un incremento. El incremento, o sea, realmente se están produciendo los hechos, pero son cifras que ayudan a realmente después establecer los protocolos, procedimientos y lo que decimos, saber lo que está pasando. Están subiendo las cifras, pero como puse el ejemplo de Coruña, ¿no? Que está la quinta España, por detrás de Madrid, es concienciación también. Y el ver a Coruña ahí, a ver, no es agradable, pero significa que hay concienciación de lo que estamos diciendo, que la denuncia es muy importante. Porque detrás de una denuncia, aunque sean cifras también, ayuda a ver los procedimientos, prevención, charlas, a aquellos sitios donde, por ejemplo, hay más hechos delictivos, bueno, pues fomentar más la formación en ese hospital, centrarnos en otras labores que esas cifras, pues al final, son las que ayudan a la prevención, a establecer a lo mejor, ver si existe un departamento de seguridad, que haya más vigilantes de seguridad, mejorar los sistemas de protección, de avisos que pueden ser necesarios en un hospital, aunque son cifras frías, al fin y al cabo, pues a la hora de determinar pues, mejoras en un sitio determinado, pues eso. Pero sí, las cifras sí son ahí, existen, que se sigue incrementando y el motivo también de esta ley es reducir esa tendencia alcista que realmente está ocurriendo, ¿no? A mí lo que me gustaría comentar respecto a eso es que lo hemos comentado alguna vez, que las cifras estaban muy infradimensionadas, ¿no? Y que ahora gracias a esto y gracias a la labor de la policía y a la labor también de que se está dando mucho más información, hay muchísimas más, la gente se atreve más, se siente protegida y denuncia más, con lo cual es una muy, muy buena cosa. Bueno, lóxicamente, eu entendo que chegado un momento de información, de ver amparo, que un chega á conclusión de que ese é o camiño. Eu entendo que ese tamén é un momento complicado, non? Que hai moita xente que aquí saiu hoxe, que, bueno, se tal, eu xa paso páxina e xa non quero continuar pois acordándome da situación e quero superala. Pero é que se non se fai ese procedimento, se non queda registrado, non está facendo ben para si, nin tampouco para os demais, porque ao mellor logo vai a ter agresión outro compañeiro sanitario tamén, no caso de ser unha persoa reincidente, que sei eu. Algúnha outra aportación? Está descontentiños, Sí. Había ganas dunha nova lei. Eu creo que nos vémola como unha lei protectora, pero non punitiva. Claro que leva unhas sancións, pero nós os profesionais o que queremos é que nos protexa, unha lei que poda ampararnos, e o que solicitamos da cidadanía é respeto e poder realizar ben o noso traballo, nada máis. Ao final non se persigue o fin punitivo, claro que está aí, porque ten que ser
porque de outra forma xa se viu que non funcionaba. Pero, bueno, se lles preguntásemos o mellor, se fixemos unha enquista entre os profesionais, a maioría non quere levar a persoa que agrediu ao xuzgado, o que quere que lle deixen facer o seu traballo con toda a tranquilidade e con todo o respeto posible. Pois, alguén máis? A min gustoume moito que comentaron os compañeiros de Vigo. Precisamente, ter en conta as dúas partes, unha agresión sempre deixa marca, sempre deixa. A veces se oculta para que non se vexa ou porque un non pode estar todo o rato pensando nesto, rumiando, porque isto non leva a ningún lado, pero isto hai que repararlo. E a forma precisamente a veces de escoitar, de producir encontros, de crear unha lei que pon as cousas no seu sitio, por fin, que di isto ten gravidade, hai que facer algo con el. Isto é se cuidar. En algúns casos ideales, pois habería incluso mellor un encontro entre profesional e paciente cando as cousas se foron de man, difícil, pero habería que producir hacia eso a reparación que non sea só da persoa, senón do sistema e de toda a sociedade, porque desgraciadamente e os corpos de seguridade do Estado saben moi ben, a violencia non é algo exclusivo do sistema sanitario. É algo que está aumentando en xeral, entón temos que abordarlo en todos lados. Mira, abondando co que dixeron, se vos dades conta, normalmente as imaxes que empregamos nas nosas difusión pública sempre a mano dun sanitario collendo a man dunha persoa, non, que te cuida. Se vos dades conta, isto é exactamente ao revés. A imaxe a de un paciente collendo a man dunha persoa sanitaria. Temos que cambiar a visión con isto. Efectivamente, tamén o que queremos decir é que temos que darlle a volta e temos que, efectivamente, como sociedade e como usuarios, darnos conta que temos que proteger a un recurso tan importante como é o recurso sanitario. ¿Cómo debemos cuidar de quien te cuida? Cuidar del personal, los que nos cuidan tenemos que cuidarlos tamén. Bueno, pois isto xa, aplauso. A sesión estáse prolongando uns minutiños, pero eu creo que mereceu moitísimo a pena poder escoitar estas voces que nos falan dunha realidade complexa, dunha maquinaria extraordinaria, funciona como un reloxo. Todos temos estado, verdad? Nalgúnha ocasión, a mí parecenme, por exemplo, os hospitais parecen unhas cidades que funcionan dunha maneira increíble. Agora pasan uns por aquí, logo veñen os outros, cambian o gotero, logo veñen os outros, e funciona todo con, bueno, pois dunha maneira que estamos moi orgullosas, eu creo que aquí a realidade galega. Que lles podo decir? Que temos que ir pechando, e que mellor que a secretaria xeral técnica da Consellería de Sanidade, Natalia Lobato Mosquera, toma a palabra para poñer peche a este acto. Adiante, Natalia. porque a realidade dos datos, como nos comentaron esta mañá, mostrou que o que non resultaba unha necesidade no ano 2008, cando se aprobou a nosa Lei de Saúde, si o é transcorridos case 20 anos, nos que se produciron importantes cambios sociais ou un incremento exponencial da demanda de servizos sanitarios, entre outros factores. A Consellería quixo dar este importante paso da man dos profesionais que traballan no sistema de saúde. Por iso se constituíron comisións técnicas, como se contou esta mañá, que hoxe están representadas nesta xornada aos que queremos agradecer enormemente o traballo realizado.
cos colexios profesionais, co persoal de emerxencias, cos interlocutores policiais sanitarios. Os profesionais do sistema de saúde son un dos seus principais activos. E no texto non se quixo deixar a ninguén atrás. Redefiniuse quen é profesional sanitario, ampliando o paraugas a todos os traballadores do sistema, como os técnicos de emerxencias, en moitas ocasións os primeiros en chegar a situacións moi críticas. Abordouse a protección non limitando ao centro de saúde, o exercicio directo das funcións. Coa lei xa publicada, queda moito camiño por percorrer para desenvolver o plan de prevención de saúde fronte á violencia externa de Galicia, a formación, a concienciación e a sensibilización que afonde no camiño xa percorrido. Para todo elo, imos contar coa valiosa información que nos proporcionará o Rexistro Único Galego de Actos de Violencia. Débese, polo tanto, continuar no desenvolvemento da lei da vosa man, pacientes e profesionais, posto que isto nos implica a todos no coidado do noso sistema sanitario. Non podo rematar esta intervención sen manifestar agradecemento aos meus compañeiros. Os equipos da Secretaría Xeral, da Asesoría Xurídica e da Dirección Xeral de Recursos Humanos. Sen o seu traballo e a súa dedicación e compromiso, este proxecto hoxe non sería realidade. Finalizo xa lembrando que violencia e coidados non poden ir da man. O ámbito sanitario debe ser un espazo de coidados e de curación. Respectar a un profesional sanitario é, en definitiva, respectar a nosa propia saúde. Moitas gracias por acompañarnos hoxe. Bueno, pois, ata aquí, eu vou agradecervos que me coidarades, autoridades sanitarias, e o desexo de que me sigades coitando. Ou sexa, que propeche dentro vídeo. Grazas.